Imos dar comenzo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao mes de abril do presente ano 2025, empezando, como sempre, pola aprobación se procede da acta de sesión, neste caso do 31 de marzo de 2025. Alguna cuestión a acta? Pois entón sometemos a votación. Votos a favor? Non hai votos en contra, abstencións, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao segundo punto da orde do día, que é o expediente 1624/2025 de imposición e ordenación de tributos, aprobación definitiva da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do servicio de xestión de residuos municipais. Dictamen da Comisión, por favor. Dictamen é favorable á proposta, con 6 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experto Monforte Grupo Mixto, que se somete á decisión plenaria. Muchas gracias, señor secretario. Pois, como xa se dixo na comisión formativa, pero en definitiva repito ahora, isto é unha corrección de erro. En primeiro lugar, non houve alegacións no período de exposición pública, non houve alegacións, e houve, como recordarán ustedes, que preguntaron por elo, faltaba, creo que era o artigo 5, que falaba das exencións, e, por tanto, é un erro que houve que recuperar, que houve que integrar, e, por tanto, o que se trata é disso, de corregir ese erro e a aprobación definitiva desta ordenanza. Non sei se algún quere intervir. Nadie? Eu simplemente quería facer un pouco o que acaba de repetir vostede. Bueno, primeiro, boa tarde, alcalde, concelleiros e todos os que están nesta sala. Simplemente quería lembrar o que acaba de apuntar, que era que nos habíamos feito aquela observación de que faltaba aquele artículo 5 onde se intentaba bonificar, que faltaba aquela excepción para a xente máis desfavorecida, como no caso da Risga, simplemente salientar eso. Así o puxemos de manifesto naquele pleno, e tamén naquele pleno puxemos que tamén advertíamos que votábamos en falla pois algún tipo de incentivo para o reciclaxe. É certo que non fixemos ninguna alegación, e tamén é certo que isto é un acto de trámite xa con aprobación definitiva. Nos daquelas nos abstivemos, e destas nos vamos a seguir abstendo. Pero nada máis, boa tarde. Pues moitas gracias. Sometemos entonces a votación a corrección de erro e a aprobación definitiva da ordenanza. Perdón? Si, claro, é unha cousa sola. Sí. Sí, sí. Claro. Sí, é que, a ver, explico. O día que tivemos as comisións informativas era o día que acababa o plazo para alegacións. Entón, non podíamos leválo se había alegacións despois das comisións. Como non houve alegacións despois das comisións, e facer un pleno extraordinario nos parecía que nos escusábamos facelo tendo este pleno. Podemos mandar por urxencia, como así se fixo, o día 17, creo recordar, que se remitiu. E entón xa viña o texto correxido, digamos, non? E ese é o texto que sometemos a correxido, que sometemos a aprobación definitiva, posto que non houve alegacións. Outra vez, entonces habrá que votar 2 veces. Non ten nada que ver. Non ten nada que ver. Vale. Sí. Ahora votamos este, despois falaremos do que hai que falar. Non sei se está claro, don Emilio. Bueno, sometemos en todos a votación. Votos a favor. 10 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 7 abstencións. Queda, por tanto, aprobada esta ordenanza. Pasamos ao punto número 3, que é a aprobación do expediente de contratación do transporte colectivo de viaxeiros das parroquias de Monforte de Lemos. Dictamen das comisións, por favor, da comisión. O dictamen é favorable á proposta, con 6 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG, do concelleiro do Grupo Municipal Experto Monforte e Grupo Mixto, e que se someta á decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Ben, como todos ustedes teñen a información, e na propia comisión tamén se explicou algo máis, o que está tendo un novo servicio para as parroquias.
neste caso, exclusivamente para as parroquias, igual que hai un exclusivo para urbano. E de tal xeito que os 5 días da semana, non hai máis, os 5 días hábiles da semana, cada día vai ter un recorrido para recollendo a xente que queira utilizalo desde un grupo de parroquias e volver outra vez a última hora da mañá a leválos ás súas casas e así cada día da semana, donde todas as parroquias, todos os veciños van a ter a oportunidade, aqueles que non, bueno, que queiran, que non conduzcan, ou que teñan dificultades para elo, ou non teñan carné, ou non teñan vínculo, en fin, en definitiva, personas que o necesiten e nas mesmas condicións que o urbano, de xeito gratuito. Iso é o que aprobamos aquí e, lóxicamente, como xa temos feito outras veces, para non vir a facer un pleno extraordinario cada vez que haya que reunir a mesa de contratación, etc., pois eso se delega na Xunta de Goberno e, bueno, se propón, non? Que delegar na Xunta de Goberno para que sea a Xunta de Goberno xa a que faga eses trámites. Lóxicamente, se houver calquer modificación a posteriori deste contrato, teria que vir a pleno. Lóxicamente, porque é competencia do pleno este asunto. Bueno, intervencións. Don Germán? Sí, boas noites a todos. Sí, nós aquí non vamos a votar en contra porque efectivamente isto é un servicio, entonces nós xa dixemos en varias ocasións que todos os servicios que haxa para os cidadáns, pois nós o entendemos, pero que sí que xa preguntamos na comisión informativa e nos dixeron que non era posible, pero, bueno, traíamos algo mirado na comisión informativa porque de feito, bueno, pois comentámoslle un par de preguntas e vostede decía que non era viable, bueno, pois por unha serie de cousas que me imagino que contestará hoxe máis ou menos o mesmo, pero estudiamos un pouco máis o tema e a nós o que nos gustaría é que nos expliquen un pouco máis polo miúdo, pois, por exemplo, estamos falando dun servizo que vai empezar ás 8 da mañán, vai a ir ás diferentes parroquias, bueno, vamos na primeira ruta, por exemplo, chegar a Rozavales, ir a Vilamarín, Caneda, Santa Mariña, estación de Renfe, estación de autobuses, hospital, estación Parque dos Condes, o sea, estacionamento Parque dos Condes, e aí parará, imagínense, que lle leva 1 hora e media. Pois, ás 9:30 da mañán parará o autobús, ou entendemos se é así, ou se non díganos como sería, parará o autobús, imaginamos que hasta 1:30 da tarde. Entón, nós aí, por iso falábamos de por que non se pode complementar. Vostede falaba de que era por un tema de que, como é con uns cuartos do tema do rural, pois que non se pode complementar, porque o que sí que temos son 2 autobuses. Temos un autobús urbano, vamos a ter un autobús urbano que non chega a todos os sitios de Monforte e vamos a ter un autobús das parroquias que o mellor está parado 4 horas. Entonces, a maiores de parecernos, bueno, pois, ilóxico, pois nos parece moitísimo máis caro, porque se isto vai costar 1.123.000 euros, que son 112.000 euros ao ano, cando outro costa 76.000 e anda 8 horas, pois nós non o entendemos. Entón, nos gustaríanos que nos explicaran un pouco máis polo miúdo como vai ser este tema e tamén, despois de ter falado con algún, bueno, con algún taxista, non coa asociación nin con todos os taxistas, pero si con algún, non sabemos se por parte do Concello se mirou a posibilidade que se trouxera aquí dentro do BNG de facer o tema do taxi a demanda, que o millor, non sei se votaron vostedes os números, pero 1.123.000 entre unha media de 13,5 euros dá 83.000 viaxes, en 10 anos 8.300 viaxes, por 260 días cando o autobús son 32 viaxes diarios, que eu non sei se tanta xente demandará este autobús. A maiores de que creemos que non é rendable, que é carísimo e que non ven a solucionar nin a parte do bus urbano de Monforte, pois tamén nos parece que efectivamente dentro de 10 anos, o sea, agora dentro de 5 seremos os xefes de un autobús e dentro de 10 teremos 2 autobuses. Teremos 2 autobuses que non sabemos se van valer para moito ou para pouco, pero van a ser nosos. Xa temos 2 casas aí en Santa Clara, agora vamos a ter 2 autobuses, entonces nós o que nos gustaría saber é se vostedes valoraron a posibilidade certa de o tema do taxe de demanda como trouxera no seu momento o BNG. E se nos van contestando estas cousas, pois na segunda tandada faremos alguna pregunta máis. Moitas gracias. Bueno, pois moitas gracias, don Emilio. Perdón. Moi boa tarde a todos. Gracias, señor presidente. Ben,
Nosotros, máis ou menos tamén nesta liña, pero nos celebramos que haxa que se intente vertebrar o que é o Concello, que son as parroquias, ca cidade de Monforte. Valoramos positivamente, e máis, nosotros cando se aprobou, eu polo menos que era aquí concelleiro, o autobús urbano, pois así o dixen, que había que mirar tamén no tema, falar do transporte público e gratuito no tema das parroquias. Aí podíamos coincidir, de feito coincidimos, pero que non coincidimos é coa ferramenta que se emprega. Nosotros deixamos aquí esa figura do taxa de demanda que hai que respetar, que vostedes queiran ter este sistema de transporte, o mismo que nosotros argumentámoslo. Por qué? Porque nos parece máis económico, máis operativo, e os trámites incluso de contratación, ademais, pois, son moito máis lixeiros, non? Estamos falando de que, cando se fala de que o autobús é gratuito é para os usuarios. O Concello costalles entre fondos propios e unha axuda, que é unha pequena axuda, que hai, pois, 1.123.000 en cifras redondas, euros. 112.000 euros ao ano. Con esas cifras que tamén falou antes o compañero experto Monforte, nosotros temos que falar que para que sexa equiparable económicamente o taxa de demanda, teñen que usarlo, teñen que diariamente, con cifras aproximadas bastante xustas, porque evidentemente é complejo de calcular, pero podese facer, 30 persoas diarias. Eso, o gallá fose así. E o gallá me equivoque e o gallá compartamos este equivoco deste portavoz que surxen moito máis. O autobús ten 40 plazas, esa é outra parte do contrato. Na miña intervención voume centrar nesto, despois na segunda se me dá tempo no tema do contrato, que tamén ten cousas, entendémonos que ten lagoas. Este contrato, pois, este sistema de transporte utilízase unha vez a semana entre moitas parroquias. Isto o gallá, me digo eu o gallá que non ten vostra culpa, nin eu, nin nadie, o gallá houvese a posibilidade de facerlo hai 40 anos, porque daquela, pois, probablemente había moita máis xente e isto mellora unha ferramenta para que non se despoblara o rural, que todo o que sea, por moi grande que sea a acción, benvida sexa. Estamos falando de 112.000 euros ao ano e isto é unha cifra o suficientemente importante, inda que hai que dicir que despois os 10 anos nos facemos co autobús, non? Pero isto é unha parte. O que é a oportunidade, a necesidade, eu propoñeríalle, non lle vou propoñer aquí no pleno porque xa sei que van a levar a cabo, pero digolle o que eu faría ao millor, non? Para que a xente nos entenda, porque mañá pode dicir a xente que o BNG non apoiou esta iniciativa, o BNG votou en contra. Non, vamos a ser as cousas clariñas e dicir, nós estamos de acordo e incluso pois colaboraríase na posibilidade de facer calquer tipo de acción a favor do entorno do medio rural. Pero, ao fío do que estaba falando, hai que pensar que é un custe económico, foiseme a intervención, estábamos falando da necesidade. Antes habría, o que faríamos nós, e propoñer a vostedes, proben primeiro 2, 3 meses, 4 meses cun autobús, cun contrato momentáneo e a ver os usuarios que dan. Porque este servizo, inda que non é o mesmo, pero nas parroquias xa existe un servizo de transporte compartido cos colegios escolares. E pode preguntar a calquera empresa ou calquera liña de transporte que sea compartido cantos usuarios teñen a semana ou a mes. Sobran os dedos dunha man para contalos. Creo que hai que, cando se fai unha acción deste tipo de tantos cartos, é tan importante que tamén fai falta, que por ser importante, pero había que saber a operatividade que ten, saber a cantidade de usuarios que potencialmente podemos calcular e modelo. E se é necesario e é preciso, pois, bueno, adiante, sin ningún problema, porque económicamente hai posibilidades, é unha necesidade porque así o sabemos con números reales,
pero é que así desto pues, ten as súas cousas. E despois, xa antes de que alguén, queda un minuto, antes de... Pues, hai o contrato. O contrato ten bastantes lagoas. Eu xa lle digo unha por si acaso na segunda intervención quere corrixirme ou queremos dicir. Nosotros votamos en falta unha cláusula onde diga que o autobús, porque non o pon no contrato, debe ser poñer, é sei do que lle digo, o autobús está única e exclusivamente ligado a este servicio. Única e exclusivamente ligado a este servicio. Non aparece no contrato. E despois pasan cousas que non debían de pasar. É sei do que lle digo. E vostedes tamén. Por lo tanto, creemos que esa cláusula debe aparecer e xa non falo das características técnicas do coche porque se pon as características técnicas e por o autobús despois vai revertir no Concello e vai ser noso, queremos ese modelo concreto con esa categoría completa e enténdese que é noso, pero o que non queremos é que das tres para diante o autobús pois non faga outro tipo de servizos que non é, e despois dentro de 10 anos recollelo como se recolla. Gracias, don Emilio. Doña Cati. Don José Luis. Moitas gracias. Boas tardes a todos os que nos acompañan. Entonces, no que atíxenos a esta moción, comentar que xa levábamos no noso programa electoral de poñer un bus rural cando foron as eleccións municipais. Dentro do noso grupo, todo o que sexa investir en servicios sociais, en educación, deporte, cultura, formación e prosperidade económica, en definitiva, un benestar para a veciñanza de Monforte, estaremos sempre de acordo. E o noso grupo vai apoiar, sempre apoiará estos actos e actitudes. E máis, o que sexa investido para beneficio do benestar dos veciños e das veciñas sempre vai ser insuficiente, xa que sempre se vai poder facer máis e os medios para facelos moitas veces son escasos, son insuficientes para a xente que está a gobernar. O mesmo lle pasa ao goberno da Xunta de Galicia, que por moito que inviste sempre vai ser insuficiente e os partidos da oposición sempre se van queixar. Temos o caso da señora Pontón e do señor Besteiro, que sempre se queixan da sanidade, e máis que se invierte nela, pois non se está a invertir. A veces os medios humanos e económicos que se utilizan pois a veces son insuficientes. Neste caso, o Concello de Monforte vai pasar un pouco o mesmo, o que non vai ser menos que outros concellos. Entonces, nós, neste caso, como oposición, non nos vamos queixar se as rutas están ben diseñadas ou non, xa que como son móviles, nunca mellor dito, poderánse modificar, e se o servicio é moi custoso ou barato, xa que non temos datos para analizalo, e xa que os que están a gobernar son vostedes, entón, como ben dixo o noso compañeiro do bloque, o mellor é un servicio demasiado costoso, pero eso sabrás ao longo dos anos. Vostedes traen esta moción hoxe ao Salón de Plenos, pero para a súa aprobación. Entonces, vostedes teñen a maioría absoluta, vostedes xa fixeron unha rolda de prensa vendendo como unha medida populista e impactante, o primeiro bus rural urbano gratuito, perdón, o primeiro bus rural gratuito de España. Nos decimoslle, se sabe cal é a realidade, que queren vender un servicio gratuito, pero queremos lanzar unha pregunta para a súa reflexión. Compensa dar un servicio público vendendo aos veciños que será gratis, cando neste caso só van poder disfrutar unha vez a semana? A intención pode ser boa, pero o servicio será insuficiente e ao mellor ineficaz. Igual que o bus urbano, que é gratuito e usa moita xente, pero non chega a todas as partes, xa que temos veciños de Monforte que non lles chega, como é o Valle de Lemos, Río Seco, Casar, e dentro do PP sabemos que moitos destes veciños, que xa fixeron chegar algún escrito ao Concello, reclamando que o bus existe, pero a eses lugares ou barrios non chega. Estas queixas, según nos chegan a nós, pois tamén chegan a vostedes, pero a medida máis populista decir que é un bus rural gratuito de España. Ademais, queremos poñer en valor o seu servicio, xa que queremos poñer en valor o servicio do transporte escolar da Xunta de Galicia, que pasa todos os días polo rural e que cobre moitas destas necesidades, ademais de forma diaria e gratuita. O certo é que creemos que é unha boa medida a prestar. Nós estamos de acordo con este servicio, pero como ben digo, vostedes non necesitan do noso voto e non necesitan, como teñen a maioría, poden presentar
facer o que ustedes crean conveniente, evidentemente. E dende este grupo nos vamos a abster, xa que o noso voto non o necesitan, como ben digo, públicamente, como ben dixen antes, xa que anuncio públicamente, como ben dixen antes, en este pleno, o pliego de concesións é feito por vostedes e ante continuos erros que están tendo nas licitacións, contratacións, etc., o noso voto vai ser de abstención. Moitas gracias. Moitas gracias. Pois vou empezar polo final, don José Luis. Eu estou orgulloso dos documentos que elaboran os técnicos municipales. Orgulloso. Con todos os fallos que poidan ter. Porque se vai ir vostede á privada, non lle quero contar os fallos que hai. Non lle quero contar. Usted tamén debía ver eso. Tamén lo debía ver. Eu, en fin, sei incluso de algún encargo que sí, pero pues eran incapaces de facelo. Claro, esas cousas existen na vida. Dito eso, empezando polo principio. Don Germán, o custe non é o mismo dun autobús que teña un servicio, casi ese servicio se duplica. Por tanto, non podemos falar do mesmo custe. Si durante esas horas que vostede dice que está parado tuvera que andar, pois evidentemente ten un coste maior. Eso sabe o calquera. E este ten un fin. E o fin é cumplir un compromiso que eu adquirín cos ciudadanos. Hai o mellor que non nos cumple e hai quen sí, quen ten o vicio de cumprir o que dice. E foi un compromiso que adquirimos cos ciudadanos e, por tanto, vamos a cumplir. E depois analizaremos todo o demais. Pero, claro, creo que era conveniente que vostedes ou non leron ben a documentación, ou o bus non costa 112.000 euros ao ano. Non. O bus ven contando de media casi 80.000. De media. Por que? Porque os primeiros 320.000 euros son para a posta en marcha de compra do autobús. Por tanto, o gasto son os outros 800.000, que en 10 anos veñen sendo 80.000. É números redondos. Por tanto, hai que analizar ben a documentación e non dicir cousas por decilas, porque non son verdad. Non son verdad. Por tanto, nós vamos a pagar o primeiro ano, antes de entrar en servicio, como adianto, para a posta en marcha, pois non podemos ter en marcha, se non temos autobús, como poñemos en marcha? Bueno, pois hai que pagar o que costa o autobús, 320.000 euros, máis menos. Agora haberá que ver as ofertas das empresas que se presenten. Habrá que ver eso. Pero, digamos que na licitación sale por esa cantidad de dinheiro, que foi o que dice o estudio económico. Por tanto, non estamos falando xa desas cantidades que vostedes dicen. E a finalidade é unha finalidade social. A rentabilidade destas cousas son sociales. Claro, tampouco é rentable a educación, tampouco é rentable a sanidade, pero mirámoslo por términos económicos ou términos sociales. Evidentemente hai que ver os términos sociales. Non queda outra, porque senón, evidentemente, para que queremos a educación só é gastar. E que facemos? Non enseñamos aos nosos nenos e nenas? Pois claro que hai que enseñarles. Ou non temos sanidade para a xente? Pois claro que hai que ter sanidade para a xente. Pero o sistema como tal non ten ingresos. Ten ingresos dos impuestos generales, pero non de educación nin da sanidade. Por poñer un exemplo. Por tanto, isto se trata de cumplir ese compromiso que adquirimos. Don Emilio, o autobús é algo moito máis social que un taxi. Nun autobús poden ir 10, 15, 20 personas, 30, 40 personas, e interlocutan moito máis que un que vai nun taxi, ou dous que vayan nun taxi. E se vostede colle e divide o costo anual do autobús, que agora tampouco sei exactamente canto cobraría, porque claro, non cobran o mismo ir a Caneda que ir a Rozavales, ou non cobran o mismo ir a Seoane que ir a Fiolleda.
Entón, esos dos 10 ou 12 euros me dá a mí que non, me dá a mí que é bastante máis. Pero iso que son o ano para 4 ou 5 mil personas non tapa máis. Divida usted de media entre 15 ou 20 euros por viaxe 80.000, a ver canto lle dá. Por non vai dar máis que para eso. Para 4 ou 5... Non sei, eu teño aquí unha calculadora que me dice o que me dice. De momento ten pilas, o sea que funciona. Divide usted 80.000 entre 20, a ver canto lle dá, pois 4.000 viaxes. Se quere 15 euros, 5.000, me dá igual. Bueno, mire, vou pedir un exemplo. O autobús urbano, cando estaba o anterior, escasamente chegaba a 5.000 usuarios o ano, 5.000. Con o sistema que temos ahora mismo, este autobús pasa dos 60.000. Isto é social ou non é social? Se unha persona que teña un maior que cobre unha pensión mínima de 400, 500, 600 euros, da igual, que faga 4 viaxes ao día, 2 para a mañá e para ir e volver, e para a tarde igual, antes eran en torno case a 1 euro, pois serían 4 euros ao día. Multiplica usted polo mes, a ver se xa é importante para unha pensión dese tipo. Claro que é social, ou para os rapaces que van ao instituto, ou ao colexio. Por tanto, hai que velo en términos sociales. E, desde logo, salvo que nos metan algún gol, que é posible, eu nunca o dudo, eso que dice vostede de ligar os servicios, estou de acordo con usted, totalmente. Totalmente. Si que se nos meten algún gol, habrá que tomar medidas. Pero a idea é que sea solo para ese servicio, non cubra autoservicios. Non, porque este é para isto. E é para eso porque, ademais, hai unha parte do autobús inicial que se vai financiar con unha axuda de reto demográfico da Secretaría Xeral de Reto Demográfico do Ministerio de Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, que a condición é que sea rural, non é que sea urbano. Porque justamente é iso, para o reto demográfico. Para que a xente do rural se mova, teña mobilidade. E iso é o que queremos facer con eso. E logo, don José Luis, dice vostede que o levaba no programa. Onde está, moi ben, que o leve no seu programa, pero ustedes xa gobernaron aquí e non fixeron nin urbano nin rural, ningún dos dous. Seguiu unha historia bella que había por aí, pero novo, ningún dos dous. E dice que é unha medida populista. Non, home, non. Isto é cumprir cos ciudadanos. Que para usted que significa o populismo? Significa o populismo se, cando vamos ás parroquias, dicen, miren, diante da dificultade de mobilidade que cada vez ten a xente, pois, máis anos, hai momentos que non pode conducir, xente que non ten carné, etc., etc. Decir cumplir con ese compromiso de que vamos a poñer un transporte público para que podan vir a Monforte a ciudad, ese é populismo. Populismo é dicir unha cousa non facela. Iso sí que é populismo. E, además, por ser populista, é engañar. Prometer unha cousa non facela, iso é engañar. Pero cando comprometes unha cousa e a faz, non é populismo. Estás facendo un compromiso cos ciudadanos. Dice, pregunta vostede se merece a pena este servicio público. Home, claro que merece a pena. Os servicios públicos merecen sempre a pena, porque sempre favorecen os que menos teñen, os que máis o necesitan. Os que teñen moito diñeiro non necesitan nada disto. Poden ir a un ensino privado, poden ir a sanidade privada, poden ir en coche de alta gama, etc., etc. Pero hai moita xente que non. Pois, oye, temos que facer política para esa xente que ten máis necesidades. Iso é facer política social, e non é política populista. Populismo é, o que dije antes, decir unha cousa e non facela. Fala vostede despois mezclando cousas para ver se saca unha tajadilla, e que se o casar, que se non sei onde, o bus urbano. Bueno, o bus urbano tampouco chegaba antes, antes de velo gratuito, ou estar gratuito, tampouco chegaba, Acorda vostede que chegaba antes tamén, o anterior chegaba, porque se non había posto eu. Non chegaba. Non hai ningún bus urbano de ninguna ciudad do mundo que chega a todas as calles, ni siquiera a todos os barrios. Ninguna ciudad do mundo. Vai usted polas cidades e a ver se en todas as calles hai un bus urbano. Non hai. O importante é os percorridos onde pode haber maior número de población. Iso quere dicir que no futuro
cando se volva a licitar, cando acabe o contrato deste que está vigente, non podamos ampliar os percorridos? Pois posiblemente sí, habrá que analizarlo ben, sobre yo digo que non. Pois ao mellor hacia as casas baratas, ou hacia o Casar, ou hacia sitios que ahora mesmo ao mellor pois, quedaron fora dese servicio. Pero o que non se pode cubrir con este porque non é objetivo. Ni siquiera parte da financiación co que vamos a comprar o autobús podría ir destinado a eso. Porque vai destinado, ten un fin. E claro, se moves dese fin, perdería esa subvención. Claro, é como se tú che dá unha subvención para unha carretera e queres facer unha piscina. Pois non xa financian. Non xa financian. Iso así pasa con calquera administración. A Xunta tamén. Se che dá para unha cousa e tú faz outra, esa aquí tencho. Porque iso é lógico en calquera administración. Así que eu creo que contestei a todos o que dixeron vostedes. Aquí non se trata de populismo ningún, trata de dar un servicio que non hai, e repito, a esta medida non o hai en ningún lado. Como este non hai en ningún lado. Hai unha demanda, sí, pero pagando. Porque, digo eu, que non pretenderán que nos paguemos os taxes dos viaxes de calquera, pois para tomar unha cerveza, taxe a demanda, pois boa, moi forte, tomar algo. Porque como lle controlas que non venga a iso? Por tanto, aquí hai os servicios públicos, igual que nas cidades non hai taxe a demanda, hai autobús, ou hai metro, ou hai non sei que, pero taxe a demanda das cidades non hai. Por tanto, eu creo que podemos mezclar o que queiramos, non? Pero este é un novo servicio que eu creo que lle vai vir ben aos ciudadanos e estou convencido que a final de ano, o sea, cando sea o ano completo, haberá bastantes máis de 4.000 ou 5.000 viaxeiros facendo os percorridos desde as parroquias a Monforte e ao revés. Segundo turno, don Germán. Sí, non nos pode tratar como se fóramos nenos pequenos, porque resulta que o autobús urbano ás parroquias que pon vostede é para que baixe a señora sin recursos e o taxe a demanda que quere o BNG é para que baixe un tipo multimillonario a tomar unha cerveza a Monforte. É que é un sinsentido. Mire, vamos a gastar, amén deso que dice de que si en 10 anos o Concello de Monforte vai gastar 1.123.000 euros, póñese como queira, pero cada ano, se o divide entre 10, costa 112.000 euros. Pero a maiores, nós falamos de varias cousas, porque efectivamente non hai, ningún dos buses vai pasar por o polígono industrial. Tanto rollo ca axuda aos traballadores, con isto, co outro, pois o mellor hai moitos traballadores de 17 ou 18 anos que empezan a traballar, que queren ir ao polígono industrial e resulta que pois non poden ir no bus. Non poden ir nin no bus urbano porque non chega, nin no outro bus porque por 120.000 euros deso de reto demográfico que efectivamente falaba vostede, pois efectivamente como é para o rural, pois ese bus non pode facer outra cousa. E despois dígame o que queira, pero ainda que sean 80.000 euros e vai estar 4 horas parados e outros son 75.000 euros e anda 8 horas, pois non é o mismo. É verdad que o pode vender como queira e dentro de 10 anos, sabe vostede que, por certo, tamén nos podían explicar aquí quen é a persona que a día de hoxe está controlando que o bus urbano solo traballa para, o sea, solo fai a función de bus urbano, porque saben que todos os kilómetros que se lle podan meter por fora, esos vámonos pagar todos. O sea, todos os que estamos pagando o autobús, todos os presentes e todos os monfortinos que pagan impostos, son os propietarios do autobús. E cando ese autobús anda para outras cousas que non corresponden co tema de bus urbano, pois xa lle estamos regalando os kilómetros. E agora, se vamos a ter outro bus e vai haber o mismo control que hai co autobús urbano, pois pode ser que teñamos 2 autobuses por aí facendo kilómetros e despois, dentro de 10 anos, cando non los den, pois non sei se botaron a conta de cantos kilómetros vai facer isto a semana. Se a botaron, imagínese 1.000 por 50, pois este autobús cada ano non debería ter moito máis de 52.000 kilómetros. Bueno, é facilísimo. Despois da primeira semana, a persona que o controle, que mire cantos kilómetros fai a semana, que o multiplique por 52 semanas e xa está. E todos os kilómetros que pasen, pois o mellor había que cobrarlos a alguén. Entonces, efectivamente, vostede, se nos quere vender o tema de que son 800.000 euros e que o autobús costa 323.000 e que é todo un compromiso social, por suposto, nós estamos a favor do compromiso social, nós non vamos a votar en contra, pero hai aquí un pouco
como ben decía, a señora Pontón e o señor Besteiro, cando se enfadan porque na Xunta de Galicia dicen que están gastando moitos cartos, é que a esas dúas personas lles parece que se están malgastando. Bueno, pois en este caso, Esparta Monforte, podelle parecer que se están malgastando os cartos porque efectivamente o bus urbano é para o lucro dunha persona e, sin embargo, no do taxa a demanda, pois estaríamos falando de 20 familias, por exemplo, que cambia ben o conto. Mais nada, gracias. E amén deso vamos a votar a favor. Perdón, vamos a estar. Moitas gracias. Xa rematou o seu tempo. Don Emilio. Gracias. Vamos a ver. Nosotros vamos a votar aquí, no punto primeiro, no tempo de dispositivo, aprobar o expediente de contratación dun servizo de transporte colectivo de viaxeiros nas parroquias do municipio de Monforte de Lemos por un importe de 1.123.000 euros, IVA incluído nun plazo de execución de 10 anos. Isto é o que vamos a votar. Vostedes dicen-nos que son 800 máis autobús. Home, autobús claro que hai que pagar, pero nos vamos votar isto. Porque a xente que nos este escoitando, nos este vendo, ao mellor está falando de outra cousa. Isto é o que vamos a votar. E non nos quera facer de parvos. Porque é 1.123.000 euros en 10 anos. A repartir en 10 anos toca a 112.000 euros ao ano. Isto son matemáticas. E lo medible non é opinable. Por unha parte. Despois, o servicio social, claro que foi un servicio social, e nós aplaudímolo, e benvido sexa. Pero a política social non é socializar, porque vostede falou que non podían intercomunicarse con máis xente. Política social é para a xente que lle fai falta, evidentemente. Vostede fala de persoas que teñen problema de mobilidade, é verdad, iso é certo, por a xente que non ten posibles, suscribimos, pero claro, despois fala vostede xente que ten problemas de mobilidade e resulta que no pliego de condicións pon que nun autobús de 9,85 metros van ir 40 plazas sentadas, unha plaza para minusválidos e 2 portas laterales. Como son esas plazas? Alguén viu o autobús? Porque eu fun ver ese autobús. E evidentemente eu non podo regirme por a miña forma para meterse nun autobús. Pero é que eso para unha persona con mobilidade é moi complicado de ver. Pero bueno, o que falaba antes das características técnicas. Falamos dos itinerarios. Nesta documentación que nos mandaron, non se nos mandan os mapas de trayecto. Non sei, é verdad, as paradas podense modificar, son orientativas, pero eu sugiríalle, e vou sugirir agora, porque vai levar a cabo, para que vexa que non é todo dicir que non ou estar en contra. As paradas aparecen os trayectos, por exemplo, unha parede ali de memoria, tiña que papel para non lelo. Arranca en Distriz ás 8 da mañá, por exemplo. Vai a San Julián, Moreda, tal. E ven a Carroba. Cabo de Distriz, cando chega a Monforte, xa leva un cacho de camiño. Hai que facer unha parada, ou débese de facer, xa que se fai isto, un punto de salida de Monforte, porque o autobús, do mesmo que trae xente para Monforte, non pode levar xente ás parroquias. A mañá cedo. Salirá, é o sitio normal, sale de Monforte, de onde autobuses, e o que queira ir pois, a Villamarín ou a outro sitio, pois xa vai a poder ir a primeira da mañá. Podes aproveitar o transporte. Porque aproveitamos aproveitar o viaxe, porque o autobús non vai ir a Rozavales volando, vai por a carretera, e xa pode ir levar xente para arriba se quere. Ou é o que nós entendemos, aproveitalo. Porque claro que é un servicio social, pero o asunto é facer do servicio, que é do que ten que estar os políticos, co que goberna, e os que da oposición tamén, ten que ese servicio, os cartos son de todos, sexa rendible ou aproveitar o máis posible, e o máximo posible barato. Gracias. Don José Luis. Gracias. Mire, vai ter que perdonar, pero eu non comparei nin critiquei a ningún técnico municipal. Vaime explicar agora vostede si os errores na zona C, porque se parou a zona D, perdón, porque se parou a zona D, que foi por un error dun técnico, ou xa aprobamos aquí neste pleno dúas correccións de errores. Entonces, lóxicamente, os errores son humanos, e lóxicamente, pois, se cometen, pois cométense, todos os cometemos. Entonces, dito isto, nós entendemos que o bus vai ter un fin social, que neso estamos totalmente de acordo, e o que si lle decimos é que, bueno, que o bus urbano pois podía chegar a alguna zona máis e complementarlo con alguna zona máis. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, don José Luis. Bueno, don Germán, mire, eu non vou intentar que vostede o entenda, porque creo que é imposible. Entón xa non vou a molestar máis en eso. Fala do polígono industrial. Mire,
Houve unha reunión no Polígono Industrial fai pouco con alguén que, bueno, parece que anda buscando e se mete a cabeza por algún lado. E sabe o que dixeron os empresarios? Salvo algún que sigue tal, que non o queren. Eso foi o que dixeron os empresarios reunidos no Polígono. Que non o queren, máis dice que xa falaron eles aos traballadores, que lle salía por 50 euros a cada empresario, que era nada, para eles non era nada. E que non o quixeran os traballadores, porque prefieren a libertade de viaxar onde queren, sin ir autobús de punto fijo a punto fijo. E iso foi o que ocorreu na reunión dos empresarios no Polígono, porque non o viñeron contar. Viñeron contar con que películas lles foran e eles contaron o que dixeron eles. Iso é así. Así que vayamos a ser serios e non digamos cousas que non son. Segundo, ou terceiro, xa non me acordo, non hai kilómetros para ninguén. É que ustedes saquen unhas historias, inventan historias e logo, a ver, dice don Emilio, oye, que o autobús urbano en algunha ocasión fixo un servicio, creo que no Barco de Valdeorras. Non o dixo xe, dixo outra vez. Pero, cando o noso ten que pasar revisión, ten unha avería, non ten que haber outro servicio para manter o servicio ese día ou 2 días. Claro, pois claro, pero non porque vaya frecuentemente. Tamén o noso camión de recollida de lixo algunha vez foi a Esqueirón, porque lle facía falta porque ese día tiñan un camión inutilizado. Esa é unha colaboración entre concellos. E ya está. E iso non significa que agora o do rural vaya a non sei onde. Pois non. Podrá algún día, pois polo que sexa, colaborar con alguén. Pero non vamos a regalar kilómetros a nadie. A nadie. Porque tampouco pagamos que nos faga nós. Tampouco pagamos que nos faga nós. E eu pola opinión, non sei, do que opinan os taxistas, pois é respetable, todo o que opinan os taxistas é moi respetable, como calquer outro colectivo. Pero a mí o que importa é a opinión general. E cando opinan os veciños, xa veremos a ver que opinan. Xa veremos a ver que opinan cando opinan os veciños. E don Emilio, dice vostede que non hai quen entenda. Se me entende todo o mundo que non este escoitando, entende-o. A ver, vamos a ver, señor Emilio. O costo de compra do autobús deste ano que se paga non vai ir no presupuesto do ano que ven. Entón, como fan ustedes esas contas? Nos presupostos do ano que ven van ir en torno a 70.000. E ao final, pois, cos IPCs acabarán sendo 80.000, ou 80 e algo. Pero de media non chega nin aos 80. E ese é o que van ir nos próximos presupostos, ano tras ano. Por tanto, non son 112. Non lo son. E se non, pois expliquen ustedes. Poden dicir tamén que está mal feito o presuposto. Poden. Pero a realidade é que e dice vostede que foi ver o autobús. Eu non sei que autobús foi ver vostede porque de momento non está o autobús este. Non sei cal foi ver. Así que, en fin, te sabrá, xa lo explicará que o autobús foi ver. Don José Luis, dixo vostede, os plegos fanos vostedes. Eu non. Eu podo leelos, incluso dar unha opinión, e dicir, oi, pois me parece isto bien, regular, non sei que. Pero eu non fago, E doña Gloria tampouco. Don Iván tampouco. Creo que non, non? Eu non sei, bueno. Eu defendo a xente que fai o traballo. Porque se pode equivocar, claro que se pode equivocar. E incluso poñer unha coma onde non é, ou un acento, ou non sei que. Pois claro. Pero iso pasa na Xunta, na Diputación, no Goberno do Estado, en todas as administracións. Non lle vou eu a corregir, porque teño a mala costumbre de conservar moitos papeles. Se nos poñemos a mirar as correccións de erros que había no Concello aquí cando eu estaba na oposición, non se imagina. Todas as xuntas de goberno había correccións de erros. Todas. Así que, hombre, non me ten ese conto porque non lle podo comprar. Non lle podo comprar ese conto. Bueno, esgotado o debate, vamos someter a votación o expediente para a aprobación da contratación de transporte colectivo de viaxeiros nas parroquias de Monforte de Lemos. Votos a favor. 10 votos a favor. Votos en contra. Non hai abstencións. 7 abstencións. Queda aprobado, por tanto, este expediente.
Pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 4, que é unha solicitude de bonificación no imposto sobre construcións, instalacións e obras, o ICIO, da empresa Fenestra, que está facendo unha ampliación, unha nave grande, como ustedes saben, ali no polígono industrial, para ampliar a capacidade de produción, e, por tanto, ten dereito a elo. Nós, como Concello Emprendedor, reconocidos pola Xunta de Galicia, porque así o aprobamos na nosa ordenanza, podemos bonificar o 95% do ICIO, sempre cando se comprometa a crear unha serie de postos de traballo que está por encima do que se exige na normativa, por lo tanto, pois, cumple os requisitos, digamos, non? Así que se trate de bonificar este impuesto. Tamén se vai a bonificar no seu día, cando solicite, durante 3 anos o IBI e durante 3 anos o IAE, tamén o 95%, pero xa cando haya actividade. Mentres tanto, non. Bueno, alguna intervención? Non hai, moi ben. Pois entón sometemos a votación esta bonificación de ICIO. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 5, que é procedimento xenérico, adhesión do Concello de Monforte de Lemos á rede de entidades locais gandeiro cárnica. Dictame da Comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta con 6 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experto Monforte e Grupo Mixto, que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias. Bueno, como xa expliquei, esta é unha proposta que nos fai a Federación Española de Municipios e Provincias, a Diputacións e Concellos de España, e, por tanto, traémolo ao pleno para a súa consideración, e se, como non ten, en principio, non ten gasto, non ten costo para o Concello, pois creo que debemos facer caso neste momento ao que plantea a FEN. Algúnha intervención? Bueno, non hai intervencións, por tanto, sometemos a votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto 6, que é unha corrección de erro detectado no expediente de modificación do contrato de recollida e transporte dos residuos urbanos, limpieza viaria e outros servicios complementarios. Ditame da Comisión. O ditame é favorable á proposta con 6 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal Popular e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG, do concelleiro do Grupo Municipal Experto Monforte e do Grupo Mixto, que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Bueno, aquí o que se trata, o erro é o seguinte. Recordarán vostedes que falamos de que se iba a aumentar o horario de apertura nos dous sitios, tanto no punto limpo, digamos, doméstico, que está nas Lamas, como do punto limpo industrial, o punto verde, como se queira chamar tamén, que está no polígono industrial. Non a parte do acordo está ben, pero donde fala das horas hai un error, donde pon 20 horas, ten que ser 40 horas, porque 5 días a semana, 8 por 5, 40. E os cálculos económicos xa están ben, os cálculos económicos están pensados para as 40 horas. O que hubo un error foi no de poñer as horas. Por tanto, esa é a corrección de erro. En vez de onde pon 20 horas, pois, ten que poñer 40 horas sin máis. Ese é o error. Vale? Bueno, alguna intervención? Bueno, por todos sometemos a votación. Votos a favor? 12 votos a favor, PSOE e BNG. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 5 abstencións, PP e Experto Monforte. Punto número 7. Una moción do Grupo Municipal Popular para instar ao Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostible o inmediato arranxo do firme da Nacional 120 na provincia de Lugo e Ourense. Ditame da Comisión, por favor.
O ditame é favorable á proposta con modificación proposta polo voceiro do Grupo Municipal do BNG con seguintes resultados. 3 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Popular e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e 7 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e do concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte e Grupo Mixto que se somete a decisión plenaria. Pois moitas gracias, señor secretario. Para expoñernos a iniciativa ten a palabra doña Cati. Moitas gracias, señor presidente. Boa tarde a todos os presentes. Hoxe veño a falar de infraestructuras. O Grupo Popular non é a primeira vez que trae unha iniciativa a este pleno sobre as infraestructuras que atinxen o Concello e que además son de titularidade municipal. Falamos no anterior pleno precisamente das infraestructuras relativas ao Corredor Atlántico. Hoxe traemos unha infraestructura fundamental como é a Estrada Nacional 120. A verdade é que o estado no que se atopan as infraestructuras nun país son o reflexo do estado de saúde, por así decirlo, dese país. Nos creemos que actualmente hai un abandono tremendo das infraestructuras de titularidade estatal, non só en Galicia, tamén fora de Galicia, e non só as estradas. Os trenes están pasando un momento malo, estropéanse con frecuencia. Recentemente un tren quedou varado en Monforte de Lemos sin gasoil, por exemplo. É un reflexo de que algo non anda ben. De certo, o luns houve un apagón importante onde quedamos moitísimas horas sen luz, nos están derimindo responsabilidades e causas, algúns falan de que está obsoleta, quizás as infraestructuras eléctricas, en fin, unha serie de circunstancias que creo que ten moito que traballar todavía o Goberno Central ou deixar que traballen outros se non saben facer as cousas. Centrándonos xa máis na moción nesta Nacional 120, vemos que levamos un tempo de reivindicacións. Señor presidente, non teño tempo posto. Señor presidente da corporación, non teño tempo posto, digo yo para recordarlo, que tamén a mí me gusta ver como vou de tempo. Moitas gracias. Entón, como veña dicindo, levamos un tempo de reivindicacións relativas ás infraestructuras. Durante o mes de abril producíronse ata 3 paróns na Estrada Nacional 540, unha estrada moi importante tamén da nosa comunidade autónoma que vertebra dúas capitales de provincias como son Lugo e Ourense, pasa por cidades importantes da provincia de Lugo. De feito, debatimos recentemente no Parlamento de Galicia non só o Estado da Nacional 540, tamén da Nacional 120, Estado, nese caso, polo Bloque, aunque tamén desde o Grupo Popular presentamos iniciativa nese sentido, por ese mal estado. É increíble que tiveran que salir a xente á rúa para que finalmente unha obra que ademais está licitada se executara. Mesmo os medios de comunicación facíanse eco que se levaban 10 meses de parón. En relación á Nacional 120, que é unha estrada fundamental para os monfortinos porque une a nosa cidade co sur da comunidade autónoma galega, con Ourense, con Pontevedra e tamén une a nosa cidade co resto da meseta, é dicir, a maneira co que nos comunicamos co resto de España, non só nós, despois dos problemas que hubo na A6, co viaducto da A6, tamén foi moi transitada por diferentes vehículos e camións que son quizás os máis pesados, os que teñen esa carga que pode debilitar máis o firme dunha estrada. Recordamos que en xaneiro de 2023 houve incidentes precisamente polo estado do firme da Nacional 120, así os poñemos na nosa exposición de motivos nesta moción, no que se anunciou a bombo e platillo unha inversión de 15 millóns de euros para rehabilitar o firme da Estrada Nacional 120, sen embargo, según vai a plataforma de contratacións da Rede Nacional de Estradas, non ve nada relativo a esa inversión. Por lo tanto, cando decimos que o Partido Socialista goberna a golpe de titular, non nos erramos, non só fan vostedes, que o fan. De feito, cando lle decía ao meu compañeiro que a medida do autobús era populista precisamente por eso, porque deixan un titular moi bonito de que o transporte urbano chega ao rural, pero de feito só chega unha vez a semana. Isto é o mismo. Rezan con titulares pois que va haber determinadas inversións, pero logo non se executan. En realidade, como están pois ese firme. E como está precisamente pois esa Nacional 120. Por iso mesmo, señor Tomé, recentemente estivo tamén unha persona destacada do seu partido apoiándolo. Nós sabemos que ten vostede importantes contactos no goberno central. Lle pedimos con esta iniciativa que inste precisamente para esa rehabilitación, non só do firme, tamén deses carrís de adiantamento tan importantes que se levan demandando desde fai tempo e que, de feito, están publicados xa
no Boletín Oficial do Estado do 30 de abril, o que decimos así na nosa moción, que axudarían non só a axilizar o viaxe, por exemplo, de Monforte a Ourense, senón a mitigar a perigosidade na conducción. Por ese motivo, nos solicitamos o seguinte nesta proposta, que o Concello de Monforte inste ao Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostible, primeiro punto, a rehabilitación integral do firme da Nacional 120 desde o Barco de Valdeorras ata Ourense, así como a construcción dos carrís adicionais comprometidos entre os Peares e Ourense. E punto número 2, reiterar a execución das obras de mellora de seguridade viaria mediante a creación de carrís adicionais entre os Peares e Ourense, anunciadas polo Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostible no BOE do 30 de abril de 2024. Pola miña parte, de momento, nada máis. Gracias. Moitas gracias. Don Germán. Sí, na comisión informativa falaran de que fora hasta o límite da provincia, pero non sei se o van a ter en conta ou non, non me corresponde a mí, porque foi o BNG, pero non sei se yo retransmitiron ou non. Un niño. No dictamen da comisión, o señor secretario se dixo eso. E no titular da convocatoria do pleno xa foi un Lugo e Ourense. Vale. E o señor secretario acaba de informar de que, debido a unha emenda do BNG, xa se modificou na comisión. Non. Continúe. Gracias. Ben, moi brevemente, nós estamos a favor absolutamente porque en este caso igual que se goberna o PSOE ou o goberna o PP, o certo é que esa Nacional 120 leva moitísimos anos sin ser arranxada, calquera que dé un paseo ou vaya de IKEA hasta Ponferrada, pois pode ver no desastre no que se convertiu. É certo que van pasando os anos e cada vez está moito peor. Eu, por temas personales, pois paso desde fai 4 anos, efectivamente, ano a ano pois é peor e agora xa hai zonas nas que está intransitable e, bueno, de feito, os propios traballadores e o propio Ministerio dase conta porque son eles mesmos os que puxeron unha cantidad grandísima de sinais para que os condutores, en este caso, pues, teñamos o suficientemente cuidado. É certo que se nos dixo de fai un par de anos que se iba a arranxar, eso non é así, e, por suposto, como non pode ser de outra maneira, nós estamos absolutamente de acordo en que se reitere que nas medidas da súa posibilidade, en este caso, pois que efectivamente este Concello teña ben votar favorablemente, porque iso é o que se merece Monforte, e que se lle dé traslado, e que a ver se dunha vez, pois en este caso, o Goberno de España, pois son quen de arranxar esta Nacional 120. Gracias. Don Emilio. Sí, moi brevemente, porque xa se ten falado aquí desta problemática que ten, e para ser exactos, é dicir, ser honrados, é dicir a verdade, esta Nacional 120, desde que se inaugurou, sempre deu problemas, nunca ben estuvo. Se non era por caídas de escombro na zona da Labrada, era, bueno, o tramo entre Monforte e Canaval, pois, desde a súa inauguración, bueno, xa antes de inaugurarse xa se fundira, sin pasar coches, era unha cousa curiosa. E nunca ben estivo, era certo que ten muitísimo tráfico, que necesita xa unha volta de fai tempo, nos aquí xa ben parece que é algo xa institucional, en cada mandato tenemos unha iniciativa ao respecto, foi en 2018, na que la gobernaba Mariano Rajoy, do PP, despois trouxemos outra vez tamén en 2021, creo lembrar, máis de memoria, e sí, de vez en cando parchease, pero realmente necesita un arranxo integral. Nos coincidimos que a iniciativa que trae o Partido Popular, porque no pasado semana, pois, ou no anterior, no pleno do Parlamento, pois, no pleno do Parlamento non, nunha comisión, debatiuse, aprobouse, creo que tamén por unanimidade, non recordo, e o que sí que tamén agradecer ao Partido Popular que aceptase esa emenda, de que non desde Ourense, sino que a emenda que propuxamos na comisión informativa, que antes falaba o alcalde, o señor secretario, puxamos unha emenda onde non fose dende Valdeorras, que fose de onde nace a 120 como tal, ainda que nace en Logroño, é Logroño Vigo, pero nace na 6, ese tramo tamén do barco para lá tamén necesita ese arranxo, hasta Torral dos Vados, exactamente, hasta Carrecionelo, para ser exacto.
Entonces, pois, creemos que vamos a apoiar esta iniciativa, creemos que estamos seguros de que vamos a apoiala, e no punto 2, pois, está publicado dende fai un ano, o día 30 de abril de 2025, fai un ano, evidentemente os trámites van a módulo, houve moitas cousas, e esperemos que se fagan esa reforma, porque, ainda que moita xente fale de autovías e demais, nosotros hasta que veña eso, hasta daquela teremos que comunicarnos de algún xeito co resto do Estado e con parte do país. Non vamos a votar a favor, non me vou a estender máis porque non hai máis para onde. Moitas gracias, don Emilio. Señor Torres, seu turno. Muchas gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos. Bien, anunciamos ya nuestro voto a favor de esta propuesta porque somos conscientes de la situación en la que se encuentra la carretera y de la necesidad de actuar en este sentido, independientemente de quién sea el titular. Y eso creo que es lo que marca la diferencia entre quien hace esta propuesta, ustedes, el Partido Popular de Galicia, que por lo visto, y como estoy acostumbrado, solo reclama gestión de administraciones que no tienen su color político, callando cuando hay que exigir a la Xunta o durante los 7 años del gobierno de Mariano Rajoy, en el que nada se hizo con respecto a este tema. El estado de la carretera es algo que viene de lejos, no lleva así desde 2018, cuando Pedro Sánchez llegó al gobierno de España, que quede claro. Lo que pasa es que durante los años anteriores, con el PP en el gobierno de España, no se hizo absolutamente nada en esta vía. El PP de Galicia, gobernando la Diputación de Orense y en la Xunta, no pidió en ningún momento su reparación, pero ahora sí se acuerda, curiosamente ahora. Pues fíjese usted que es precisamente ahora, con el gobierno del Partido Socialista, después de años de abandono, que hay actuaciones en marcha. Para su información, el túnel de Serrao, las obras de conexión con la Nacional 120 y la Nacional 536 entre Sobraderos, el marco de Valdeorras por 57 millones de euros, que va a evitar el paso de vehículos por el centro núcleo del barco de Valdeorras y donde el presupuesto de ejecución del túnel fue de 11,6 millones de euros. El Ministerio de Transportes y Movilidad Sostenible adjudicó el pasado mes de noviembre de 2024 casi 10.310.000 euros, un contrato para la conservación y explotación de las carreteras del Estado en la provincia de Orense. La duración de estos trabajos será de 3 años, con la posibilidad de prórroga de otros 2 más, incluyendo este contrato los requisitos para promover la eficiencia energética y la reducción de emisiones. También recoge actuaciones de vigilancia y atención a accidentes, viabilidad invernal y el servicio de control de túneles y comunicaciones y el mantenimiento de las instalaciones. Este contrato de mantenimiento y conservación de 214 kilómetros de carreteras del sector primero de la provincia de Orense incluye los siguientes tramos. Nacional 120, sobre la que usted incide, desde el kilómetro 439 al límite provincial con León hasta el 609 límite provincial con Pontevedra. Nacional 536, desde el kilómetro 3380 en el límite provincial de León hasta el 5196 en el barco de Valdeorras. Nacional 542, desde el kilómetro 0 al 08, entrada en el municipio de Orense. Nacional 525, desde el kilómetro 273 en Orense hasta el 271,69 en el límite provincial de Pontevedra. Nacional 540, desde el kilómetro 68,87 al límite con la provincia de Lugo hasta el 78,500 a su paso por Cambeo. Nacional 541, desde el kilómetro 12,70 en el municipio de Orense hasta el 51,15 el límite de Pontevedra. Nacional 544, desde el kilómetro 0 hasta el kilómetro 1,2 en Orense. Nacional 120, desde el kilómetro 84,80 en el límite provincial con Lugo hasta el 104,7 en la ciudad de Orense. El contrato incluye también la enmienda de los elementos susceptibles de mejora mediante actuaciones de mantenimiento en las carreteras del sector Orense 1, que se identificarán en inspecciones principales de seguridad viaria dentro de la provincia de Orense. Vea usted la diferencia de su gobierno con el gobierno que hay actualmente en el Estado español, del PSOE. La provincia de Orense sufrió años y años el abandono por parte de la Administración Autonómica y General del PP. El gobierno de Pedro Sánchez está a recuperar una muestra, es todo lo que le he dicho, todas las obras a las que me he referido, a recuperar el tiempo perdido para dar a Orense la comunicación característica y mantener las carreteras en unas condiciones seguras. Ahora mismo, en relación con la 120, hay 2 actuaciones ya en marcha. La primera es el proyecto de trazado de carriles adicionales en el tramo entre Noguera de Ramuy y Orense, 15 kilómetros, y un proyecto de trazado que ya está aprobado y está aprobada su información pública con un presupuesto de 5,76 millones de euros. El proyecto está en marcha con la tramitación de la realización de los estudios de geotecnia para iniciar el proyecto de construcción de ese tramo. Como ven, se sigue trabajando y avanzando en ese ámbito en la Nacional 120. La segunda, no menos importante, 16 millones de inversión en mejoras en el tramo en la provincia de Lugo, ejecución de mejora y reparación del firme, rozado y limpieza de márgenes.
Como plan de mejora integral, esta es la propuesta de un plan bianual o trianual de mejora integral del firme en el tramo Lugo en fase de estudio. Con estos dos objetivos se va a mejorar la infraestructura básica entre el oriente ourensano y la propia capital. Conscientes de que aún queda mucho por hacer, como ya le adelanté al inicio, vamos a apoyar esta propuesta porque nosotros sí que nos preocupa la seguridad vial y la comunicación, gobierne quien gobierne. Y fíjense si nos preocupa, sume todas las cifras que le he manifestado antes y dígame qué alternativa ofreció el PP a la ciudadanía, a esta ciudadanía en los 7 años de gobierno de Rajoy y todos los demás años que gobernó la Xunta de Galicia. Eso es todo. Muchas gracias. Muchas gracias. Doña Cati, segundo turno. Moitas gracias, señor presidente. Creo que efectivamente unha iniciativa que se debatiu no Parlamento de Galicia, precisamente a de Nacional 120 foi instada polo Bloque Nacionalista. Efectivamente, votouse a favor por parte de todos os deputados ali presentes, igualmente que a que se instou polo Partido Popular da Nacional 540. Agradezco o voto a favor, porque vai ser positivo para os cidadáns e, sobre todo, o equipo de goberno, señor Iván, que tanto se vanaglorou de que vostedes votan a favor a todas aquelas iniciativas. Bueno, esta é a primeira de moitísimas que le vamos traendo que votan a favor, entonces tampouco colguemos tantas medallas nese sentido. Mire, está moi ben todo o que anunciou, pero voulle pedir un favor, que deixen de ser anuncios, que deixen de ser titulares, que se executen esas cousas, que son moi dados a facer titulares, a facer anuncios, a falar de proxectos, a licitar proxectos, e logo para ter notas de prensa. Pero o que queremos ver é feitos, non tantos titulares. Entón, cando vexamos o firme das estradas rehabilitados en ben estado, poderemos xa decir que realmente o señor Pedro Sánchez preocupouse polas estradas da Comunidade Autónoma de Galegas, en concreto de Lugo. Pero, mentres tanto, os anuncios só sirven para contentar a corto prazo a ciudadanía, pero logo a ciudadanía o que quere son feitos. E esos argumentos que moitas veces esgrimen tamén no Parlamento de Galicia os seus compañeiros de que os anteriores non fixeron nada, son argumentos pueriles. Creo que hai que argumentar máis as cousas. E, ademais, vostedes levan 7 anos xa gobernando. Eu creo que xa vale xa falar do que fixo Rajoy ou non. O señor Pedro Sánchez leva 7 anos no goberno. Pola miña parte, visto que, hai un acordo neste sentido e a espera do que diga o alcalde na conclusión no seu tempo que ten sin réplica, pois, pola miña parte, non teño nada máis que decir. Moitas gracias. Doña Cati. Don Germán, renuncio ao turno. Don Emilio, renuncio ao turno. Señor Torres. Una breve consideración. Yo no sé si me escuchó cuando estaba hablando. Yo titulares no hago, le da una relación de obras en ejecución que se va a hacer. De todas formas, si fue muy rápido, léalo con calma, véalo y verá que no son titulares, son cosas que se están ejecutando. Por lo tanto, yo creo que de titulares entienden bastante más ustedes que nosotros. Nada más, gracias. Gracias, señor Torres. Doña Cati, turno de peche. Renuncia. Bueno, pues eu teño que decir algo relativo ao tema dos titulares. Porque, mire, acaba de salir do Consello de Contas, dicen vostedes que non executamos, ou que non executa o goberno. Consello de Contas de Galicia. E publicado logo no medio de comunicación que non é do Partido Socialista. Tampouco digo que sea do PP, pero non é do Partido Socialista. E dice, o Consello de Contas afirma que el goberno gallego dejó de ingresar casi 100 millones de euros a los concellos en el año 2023. Pois mira que non fixo daño aos concellos 100 millóns de euros, Sí que es un titular. Doña Cati, isto sí que é un titular, pero negativo, claro. E logo, fala vostede de titulares. O titular foi aquel tan bon do señor Feijóo, que en campaña electoral dixo en Lugo nun mitin que se Zapatero non facía o AVE a Lugo, que él faría o AVE co diñeiro da Xunta de Galicia. Iso sí que é un titular para enmarcar. Poñen un marco, porque non é un titular calquera. Dicir, o señor Feijóo, é certo que é unha persona que é unha mentira andante, e chegou á Xunta mentindo, co tema dos coches, que nunca houve un coche na presidencia da Xunta blindado, pero, bueno, con toda aquela mentira, e a culpa foi do presidente que había, que dixo non lle contestar, e ao final, pasou o que pasou. Ou, por exemplo, vostedes se acordarán, pero eu sí, cando gobernaba Zapatero, aquí reuníanse os diputados de Lugo, de Ourense e de León para pedir, as hemerotecas están aí, pedía Zapatero que licitara
que contratara o proxecto e a obra de 120 todo xunto. Claro, Zapatero foise, no ano 2011, viñeron 7 anos de goberno do señor Rajoy e deso nada se supo. Pero ni siquiera de facer os proxectos. Ni siquiera. O primeiro tramo que despois se licitou para facer os proxectos foi cando xa estuvo Pedro Sánchez. E hai o primeiro tramo que, home, xa sei que todos gostaría que vaya máis rápido e que se licite canto antes. É o primeiro, aseguro yo. Pero hai o primeiro tramo, que son casi 8 km, 7 km e pico, desde a conexión ca A6, que está a piques de ser licitado. Pode tardar un mes, 2, 3 meses, non sei. Pero eso está aí, e sábeno ben tamén membros do seu partido, sábeno ben. Tanto en eso de titulares, en fin. Logo, dixo vostede que é menos mal que saliran á rúa e arreglaron a Nacional 540. Home, hai que ter un atrevimento, pode decirse a tontería e con todos os respetos, Estes fan como fan o seu portavoz na Diputación, que ten alguén que lle fisga, e cando sepa que arreglamos unha carretera, vai facer o bache o víspera. Entón, claro, despois van a arreglar porque o pediu ele. É de verdade que teña unha técnica que iso, a veces se lle vai das maus, como cando meteu a roda atrás dun autobús en Carballedo e levaba unha pala de mau para sacar o autobús dun bache. Esas cosas que nunha foto, publicouse no periódico, non o digo eu. A ver, ese tipo de cousas, doña Cati, non é verdad, porque desde o primeiro día que saliron, que fai? Un mes, saliron. E xa está traballando, xa se licitou, xa se fixo todo nun mes. Ese que xa é imposible, o que sepa algo da administración é imposible. Por lo tanto, non é verdad. Ahora dicir o apagón a culpa de Pedro Sánchez. Sí, deulle deulle o pulsador para baixar. A ver, hombre, a ver. E en todo caso que este país son operadores privados os que producen energía. A ver, xa se verá. Ah, non, claro que non. Si usted sí que sabe deso. Sí. Iberdrola e Fenosa son públicos. Claro. Usted confunde con Red Eléctrica. É como a dice Renfe. Un transporta e o resto, en fin, produce. Dios mío. Decir, no, sin saber de que se dice. E dice vostede, bueno, só unha vez a semana o bus rural. É que non hai máis días. Ou queren que poñamos máis autobuses. Parecelles moito gastar en un parecelle moito gastar, dicen que é un gasto grande, e despois dice que só hai un día a semana. Pois claro, é que non dá para máis. É que, de verdad, hai cada contradición. Hai cada contradición que se escoitaran vostedes mesmos. En fin, e non diga que só aprobamos unha moción. O BNG aprobamos varias, cando queremos que trae cousas razonables, que, para nós, lógicamente, para el seguro que son razonables. Pero foron varias, non é unha nin dúas, varias. Incluso creo que a Esperta moi Forte aprobamos unha tamén. Así que non diga usted eso. Apoiamos algo a todos os grupos cando coincidimos. Se non coincidimos, como vamos a apoiar? Pero eso pasa o mismo a ustedes. Ustedes que votan no Parlamento de Galicia. Votan ya todo o que sea o que hizo BNG. Votan ya todo o que sea o que hizo o Partido Socialista. A ver, vamos a ser serios. Non engañen ustedes. Iso sí que é fazer populismo. Que é fazer populismo. E mire, vou dicir unha cosa en relación xa ca moción. Eu de verdad, con todo o respeto, eu vou a decir, pero deberían ustedes mirar, deberían informarse antes de facer unha moción. Deberían informarse. Porque vostede dice, textualmente, dice, Monforte teremos unha cidade que pretende chegar aos 19.000 habitantes e que pretendemos de todos conseguir superar, como no pasado, os 20.000 habitantes. Dice, non é esta. Bueno, por ser todo, non se preocupe que falarei desta tamén. Non se preocupe. Falarei desta tamén. Sí, xa pode esperar que vou falar desa tamén. Porque, verdade, dicen ustedes cada cousa. A veces, no, vamos a ir polo seu tempo. Bueno, pois ahora podemos a votar a número 7, ese é a número 8. Sí, vamos a votar a número 7. Votamos entonces a moción do Partido Popular sobre a 120. Votos a favor? Aprobámosla por unanimidade. Pasamos ao punto número 8, que este é a que eu me refería ahora, que é unha moción do Grupo Popular sobre a relación de postos de traballo con profesionales cualificados. Dictamen da comisión, por favor. O ditamen é favorable á proposta con 2 votos a favor dos concelleiros
do Grupo Municipal Popular e 8 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG, do concelleiro do Grupo Municipal e despois da Monforte do Grupo Mixto e que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, don José Luis. Ten a palabra. Moitas gracias. Monforte de Lemos é unha cidade que pretende chegar aos 19.000 habitantes e que pretendemos entre todos conseguir superar como no pasado os 20.000 habitantes. É unha cidade da que todos os monfortinos e monfortinas presumimos e que nos sentimos tremendamente orgullosos dela, tanto os que vivimos aquí como as generacións que tiveron que emigrar e que retornan en festas sinaladas ou incluso no momento do retiro deciden volver á cidade de forma definitiva. Dentro do noso grupo municipal creemos que o Concello de Monforte ten que dar un paso de profesionalidade en determinados departamentos para dinamizar o ámbito económico e social da cidade e así recuperar poboación e recuperar o brío do pasado. Nestes intres temos unha parálise evidente que este equipo de goberno, a pesar do poder económico do que presume, non é capaz de reverter con constantes peches de negocio e desánimos dos máis novos. Por iso creemos que é necesario dotar o Concello de profesionais cualificados que poidan liderar determinados apartados profesionales a favor da prosperidade da cidade e de todos os cidadáns, como así sucede en outras áreas onde funciona moi ben, como poden ser deportes ou de cultura. En concreto, e como xa expuxemos no anterior pleno, consideramos necesario un profesional de turismo, un de promoción económica, un técnico de obras e un arquitecto máis na área de turismo. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular presenta a seguinte proposta de acordos. Que se proceda a modificación da relación de postos de traballo coa inclusión de seguintes 4 prazas de emprego público para a súa posterior convocatoria de oposición na medida que sexa orzamentariamente posible. Un técnico de turismo con grado de turismo con experiencia profesional contratada. Un técnico de promoción económica con grado de economía ou empresa con experiencia profesional contratada en promoción de proxectos económicos, un arquitecto máis para a área de urbanismo e un técnico de obras con titulación técnica en obra pública civil ou enxeñeira de caminos. Moitas gracias. Moitas gracias, don José Luis. Don Germán. Sí, empezamos tamén porque nós tamén estamos orgullosos de todos os técnicos e de todos os funcionarios e de todos os traballadores do Concello, porque, claro, tamén agora o que vamos a decir aquí que non parezca que estamos meténdonos con nadie, pero sí que é certo que queríamos analizar un pouco polo miúdo, porque vostedes falaban aquí dun profesional de turismo, non sei se vostedes leron o programa do PSOE en este caso, pero manter o prestixio das festas, que xa van por 700.000, demandar o Xacobeo que teño o albergue e mellorar a sinalización de información turística de Monforte, pois non sei se dá lugar, pois, por exemplo, para ter un técnico máis en turismo. O mismo na promoción económica ou no tema de obras, que fai relativamente pouco que se puxo un capataz, e que, por certo, no pleno anterior falamos aquí xa de que, por exemplo, unha persona que con un funcionario, en este caso, enxeñeiro técnico industrial, pois se lle recortaron as súas funcións dunha maneira pois bastante grande. O mesmo que recordaba, en este caso, dende o BNG, pois que para a administración da alcaldía, pois, por exemplo, pedían só o bacharelato equivalente. Eu creo que é de todos coñecido que, efectivamente, temos un problema, ou existe un problema, ou polo menos na rúa, coméntase que hai un problema de que hai un pouco de estancamento no tema do arquitecto. Eu creo que non é algo que Experta Monforte traiga aquí e que colla a nadie de sorpresa, e creo que sí que efectivamente os que fixeron a RPT, que nós non estivemos de acordo en un montón de cousas, sí que é certo que non valoraron ninguna destas cousas. Entón eu entendo que isto non llo van a votar favorablemente, pero sí que é certo que hai que poñer en riba da mesa que hai algunhas funcións do Concello que son, cando menos, moi mellorables. Amén de que, repetimos, nós non temos ningún problema con ningún funcionario, nin con isto quere decir que o Concello traballe mal. Tampouco é de recibo por parte deste equipo de goberno que se trae aquí o tema de que hai un montón de erros, hai un montón de fallos, hai un montón de cousas que hai que repetir. Nos plenos mándanos 70 veces a documentación porque primeiro vai dunha maneira, despois de outra.
Claro, eu non sei se vostedes lles chegan os mails que nos mandan a nós, pero é certo que para a convocatoria dun pleno, pois o mellor recibimos 8 ou 9 cousas diferentes. E isto é algo que sí que hai que poñer en riba da mesa, e non creo que con isto estemos dicindo que o funcionamento dos funcionarios sea máis nada. Pues moitas gracias, don Germán. Señor Baces. Esta non eran vostedes. Non, é siguiente, punto número 9. Don Emilio. Gracias, moi brevemente, porque tamén non me vou estender moito, porque, a ver, cando se fala de que en Monforte temos un orzamento de memoria casi 17 millóns de euros, en casi, donde unha parte importante dese orzamento, un porcentaxe importantísimo, diría eu, alto, para afrontar os gastos de personal e recursos propios, creemos que é unha cifra o suficientemente importante como para optimizar a súa labor. Estes 4 técnicos, estes 4 postos máis, o que incrementarían en cargos. Entón, a veces, eu vou obviar a exposición de motivos, que todos queremos que isto funcione ben, que vaya todo maravilloso, para eso estamos aquí, porque senón nos presentaríamos nunhas listas a unhas eleccións. E tamén temos que aportar. Nosotros creemos que ahora mismo hai cousas, o técnico de turismo, o técnico de promoción económica, un arquitecto máis para de urbanismo, todo canta máis xente se contrate, evidentemente vai en aras de aligerar trámites, vai en aras de mellorar o servizo á ciudadanía, ademais. Agora que o asunto é, volvemos ao tema do autobús, optimizar os recursos, saber que a economía, os cartos que se xestionan nun concello, da mellor maneira posible. Non estamos todos de acordo, os aquí presentes, cada un temos os nosos criterios, e cada un temos a nosa forma de ver a política, e por iso nos afrontamos a esas eleccións con eses programas electorais e con esa ideoloxía política, e a xente apoia a uns e a outros e demais. Isto é de perogrullo, pero a realidade é que unha vez que estamos aquí votando, debatindo, isto é un tema que non quero dicir que non fagan falta os traballadores, vai máis alá dunha simple moción tanto súa como nosa, como de outro partido político. Hai que buscar saber que proxecto queremos no Concello, o custe, as necesidades e demais. E nosotros, ahora mismo, non creemos que todos estes postos de traballo con personal que xa hai, que se pode cubrir ou que se está cubrindo. Evidentemente, repito, sempre 10 mans sempre traballan máis que 5, evidentemente, pero nosotros non vamos a votar a favor desta iniciativa. Moitas gracias, señor Torres. Moitas gracias, señor alcalde. Don José Luis, con todo mi respeto y mi siempre humilde opinión, yo creo que hay que tener mucho valor para plasmar las afirmaciones que hace usted aquí. Y le voy a explicar por qué. Mire, usted trae una moción cuyo título es la ampliación de puestos de trabajo profesionales y cualificados, y aprovecha la exposición, eso es lo habitual, para acusar a este equipo de gobierno y alcalde de parálisis, de cierres de negocios, de desánimo en los más jóvenes, rematando que la solución para todo ello es tener un ingeniero de caminos, un técnico de turismo, un técnico de promoción económica o un arquitecto a mayores. Mire, no sé cómo explicárselo. La globalización y la situación económica actual afecta al pequeño comercio, afecta a las personas que desde una perspectiva local quieren iniciar una actividad. Ahora, atribuir como causa o solución de la frutería, cierre de la frutería de la esquina, no tener un ingeniero de caminos en plantilla, es un despropósito. Porque lo primero que tiene usted que explicar es qué pretende alcanzar, a dónde quiere llegar con esas labores que pretende, qué objetivos se van a lograr, por qué y sobre todo qué consecuencias se van a derivar, qué consecuencias quiere paliar, qué deficiencias concretas, porque si no esto no rebasa el umbral de una ocurrencia. Mire, ¿usted es conocedor de quién tiene competencias en empleo, comercio y economía? Perdónamente. ¿Se le ha parado a pensar eso? Porque el Concello no las tiene, o acaso las tiene. ¿Hasta dónde llegan? Don José Luis, por favor, vamos a ser un poquito serios. Usted diríjase a la Xunta de Galicia, voy a poner un ejemplo.
para que ejerza realmente sus competencias de dinamización de la economía, del comercio, del empleo, de la sanidad, de la educación y de todo lo demás que nos afecta, Fíjese, no devuelva, por ejemplo, fondos europeos que nos inviertan en beneficio. Por citar un ejemplo, ¿qué pone en manos de los jóvenes emprendedores la Xunta de Galicia? Ayudas de pesos reales. ¿Usted cree que con 2.000 euros hoy se puede iniciar una actividad profesional? Un autónomo, un emprendedor. Porque esa es la cantidad con la que incentiva la Xunta de Galicia, que es quien tiene la competencia. Pues sepa usted que el Concello de Monforte, sin tener esas competencias, y a pesar de la parálisis evidente que usted denuncia, y con menos recursos, está ayudando a emprendedores más que la Xunta de Galicia. Parálisis evidente. Usted acusa a esta presidencia, a esta alcaldía de parálisis evidente. Yo, por parálisis, entiendo pérdida de movilidad de una o varias partes del cuerpo, dice el RAE. A mí dígame usted cuáles son las que están paradas. ¿Y dónde están las razones de esa evidencia? ¿Qué es lo que evidencia esa parálisis? Porque le vuelvo a insistir, o explica usted, porque además se van a resolver con esas propuestas que hace y de qué manera van a afectar, o esto no rebasa el umbral de una anécdota, don José Luis, lo digo con todo respeto. Mire, criticar a un alcalde por tener poder económico, porque no deja de invertir en nuestra ciudad, es una incoherencia absoluta con decir que cada vez no se actúa y que estamos en situación de parálisis evidente. Y luego después nos cuenta usted que está orgulloso de vivir en Monforte. A mí yo también. No, jodido, también, claro. Pero ¿qué tiene que ver con todo lo que usted habla aquí de esa parálisis? El orgullo. Solo le faltó música esto, ¿verdad? No faltó, mire. Yo sé además, mire, don José Luis, que usted públicamente no lo va a reconocer, pero sí sé que también comparte en privado que desde el año 2015, con la llegada de la persona que sienta a mi derecha, don José Tomé Roca, al gobierno municipal de Monforte, Monforte experimenta un cambio espectacular. Y si no lo quiere reconocer así, haga números y verá cuánto dinero se ha invertido aquí y cuántas infraestructuras se han creado. Desde enero de 2016 la población de Monforte va en crecimiento. Ahí por lo menos no tenemos parálisis evidente. Podríamos hablar de un montón de cosas más, pero se lo digo a título de ejemplo. Mire, y luego dice usted dar un paso de profesionalidad en determinados departamentos. No podemos admitir esa afirmación, ni pidiendo disculpas antes ni al final, no se lo podemos admitir, porque en primer lugar, desde el primero hasta el último de los departamentos en los que se organiza este Concello están dotados de personal de la más absoluta profesionalidad. No necesitan que venga usted a descubrir aquí una idea nueva de la profesionalidad, por lo menos en mi humilde opinión, los funcionarios de este ayuntamiento. Y de hecho, la totalidad de los trabajadores y trabajadoras mantienen una relación estable, sea como funcionario, personal laboral fijo en cada una de las unidades administrativas. Esta circunstancia deriva de un análisis profundo realizado con ocasión de la aprobación de la RTP realizada por impulso del alcalde don José Tomé en el año 2022. Pero mire, me queda bastante por decirle. Tenemos que reivindicar además la más absoluta profesionalidad, que es lo que se refiere a las 4 unidades administrativas a las que usted hace referencia. Todas ellas están dotadas de profesionales, don José Luis, tremendamente capacitados y con una implicación en sus ámbitos de competencia fuera de toda duda. Y desde luego, muy lejos de esa idea de la parálisis evidente. Mire, se esfuerzan día a día, además, por enseñar, desarrollar acciones ejecutando una programación que cada una de ellas llega y que haga el alcalde y el equipo de gobierno, que dan lugar a las más variadas actividades, que potencian cada uno, el área a las que están destinadas. Somos conscientes, por ejemplo, como ya se manifestó el alcalde en el pleno pasado, por ejemplo, que debido al elevado número de licencias que se tramitan en el área de urbanismo, pues hay unas ciertas demoras, pero que deben a la acumulación de trabajo y que desde luego nos alejan mucho de esa idea de la parálisis evidente, porque si se solicitan licencias de urbanismo, muy paralizado no debe estar y bajo ninguna evidencia reseñable. En todo caso, todos los expedientes, tanto licencias de actividad de obra, son resueltos en tiempo y forma, siempre, sin agotar los plazos que la ley establece para la resolución de dichos procedimientos. Por ahí por donde hay que empezar a hablar antes de hablar de parálisis. Dígame usted qué es lo que está paralizado. Le voy a decir una cosa más, don José Luis, pero me parece que no me queda tiempo. Además, tiene usted un error muy grave de procedibilidad que yo creo que hace que esta moción sea inviable en la forma en la que se plantea, porque es una modificación de plantilla que no se puede hacer aquí. Pero eso creo que se lo voy a decir después, porque me parece que se me acabó el tiempo. ¿Lo mató? No, pero se me acabó el tiempo. Ah, muy bien. Bueno, segundo turno. Don José Luis.
Moitas gracias. Vamos a ver, nos só pedimos, o estamos pedindo nesta moción, que se nutra o Concello de 4 profesionales cualificados en 4 áreas determinadas. Non estamos criticando a ningún funcionario, nin dicindo que os funcionarios que están traballando actualmente no Concello non estén cualificados para desempeñar o puesto de traballo. Todo o contrario. Si nos dera a ciudadanía a posibilidade de gobernar, nós sí que nutriríamos o Concello nunha nova RPT, que non ten por qué, non estamos dicindo que se modifique a relación de puestos de traballo ahora mismo, pero é unha proposta. Nós estamos facendo unha proposta que se non estamos nin cometa nos presupuestos deste ano, nin cometa nos presupuestos, é dicir, este ano non pois están aprobados, pero por seguintes presupuestos é unha proposta que estamos a facer de poder introducir dentro do Concello a 4 profesionales cualificados nunhas áreas que entendemos do noso grupo municipal que si se nutriran destes profesionales, pois ao mellor a cidade tería outra bagaxe que non ten ahora mismo. Porque, mire, voulle dicir, un técnico especializado en obras públicas, pois ao mellor tería unha proxección da cidade basada, e non solamente basada no asfalto e no pintado, por exemplo. Un técnico de grado de turismo nunha zona como estamos, da Ribeira Sacra, é unha zona privilexiada que nós non criticamos que se fagan, para nada, se critican desde este grupo municipal a celebración dunhas festas patronais, como están facendo, non se critica a Feira Vidaba que acabamos de pasar, non se critica que se contraten unhas influencias, pero sí que estamos propoñendo que se contrate nin que se destinen os cartos, como está dicindo o señor Germán, que se destinen os cartos para determinadas áreas de promoción da cidade, de promocionar o turismo e a Ribeira Sacra. Nós non estamos criticando nada deso. Estamos propoñendo que se contrate unha persona máis, que se contrate unha persona especializada en eso para darlle un potencial á cidade de outra maneira co entorno que temos da Ribeira Sacra. Entonces, que eso beneficiaría a todo o sector hostelero, comercial e empresarial. Beneficiaría a todo o mundo. Vale. Tampouco un técnico de promoción económica empresarial, pois nós que tamén consideramos que ao mellor sería necesario, porque é unha figura que podía facer de interlocutor cas empresas foráneas ou con empresas ou con a zona comercial e promover ou traer ideas de outros concellos ou cidades que se podían implementar en Monforte e facelo, e que Monforte, pois, ao mellor tivera outro tipo de sinerxias que non ten ahora mismo. Que eso non estamos criticando en ningún momento que todo o que se faga polo ben da cidade e todo o que se invita polo ben da cidade, pois está ben feito, pero non estamos facendo unha proposta. Estamos promovendo tamén a Monforte lle faría falta ter un pexón, e non o ten. Con mellor que o pexón ese, pois construiríase moito máis. E a mellor en vez de 2 arquitectos municipales faría falta 3. Moitas gracias, don José Luis. Don Germán, renuncia. Don Emilio, renuncia, señor Torres. Sí, muy brevemente, señor alcalde. Mire, José Luis, decía antes que yo creo que esto no tiene un error grave de procedibilidad incluso, que haría inviable cualquier acuerdo. Porque usted propone siguiente propuesta de acuerdo, dice. Ahora dice que no, que es una especie de sugerencia, de recomendación, de consejo. Mire, eso puede ser materia de un ruego, podría tener cabida. Como propuesta de acuerdo de una corporación local es una ocurrencia. Y le explico por qué. Porque la creación de plazas no se hace como usted pretende, una modificación de la relación de puestos de trabajo. La creación de plazas se realiza mediante la modificación de la plantilla. Don José Luis. Claro, que es un documento que forma parte del presupuesto municipal y cuya modificación llevaría a la misma tramitación que un presupuesto. Que si no lo sabe, no lo sabía, o simplemente le da igual, no lo sé, porque ahora resulta que esto es una recomendación, una sugerencia, un consejo, no es una propuesta de acuerdo. Mire, ya dijimos en otras ocasiones que el RTP es algo dinámico y adaptable a las necesidades del Concello en cada momento, que tiene un cauce por el que discurre. Lo que pretende es incrementar, yo creo, el gasto de manera considerable. Pero es que además, ustedes proponen unas categorías que nunca existieron en el Concello de Monforte. Tenemos, pese a haber pasado por el gobierno municipal, varios alcaldes, cada uno del color político creo que nos representan aquí a todos, excepto el grupo de Despertar Monforte, que nunca ha sido el gobierno, pero que nos representan a todos. Y nunca creyeron necesario crear esas categorías. O sea que nos explica usted también, debería explicar un poco,
porque de cada unha desas categorías depende de salir de la parálisis evidente e de que forma, que objetivos se van a alcanzar, que cuestiones se van a paliar, ¿me entiende? ¿Qué forma hay de volver a hacer caminar esos miembros paralizados? Mire, no voy a extenderme más, pero sí le voy a pedir, por favor, una última cuestión. Esto es como el que te dice, eres un tío cojudo, pero ya te empieza a insultar. Mire, y ustedes hacen lo mismo constantemente con el personal de esta casa. ¿Me entiende? Sí, sí, porque si usted dice que hay una parálisis evidente y le echa la culpa al arquitecto municipal, pues sí lo está criticando veladamente. Y usted habla aquí de otros profesionales que también los está. Entonces yo solo le voy a pedir una cosa. Es mi opinión. Y tengo derecho a expresarlo, vale. Le voy a pedir una cosa, que tengan respeto por los funcionarios que actualmente prestan los servicios en este concello. Y cuando tengan ocurrencias de crear puestos de trabajo, piensen un poquito en decir qué es lo que se pretende solucionar, qué es lo que falla y qué objetivos buscan, vale. Y no acusar de parálisis evidente, hablando además de algo que atañe directamente, aunque ustedes quieran dar la relevancia política que no tiene, atañe directamente a la labor del personal. Porque cuando se habla de técnicos, hablamos de técnicos. Cuando se habla de funcionarios, hablamos de funcionarios. Y es lo que usted está diciendo aquí que hacen falta, por esa parálisis evidente que denuncia. Eso es todo. Evidentemente entenderá que vamos a votar en contra. Muchas gracias, señor Torres. Don José Luis, turno de peche. A ver, señor Iván, ou non se enterou ou non se quere enterar. As dúas cousas. Ou pensa confundir a población, que tamén pode ser outra, con isto de que ao parecer non nos enteramos. Vale, eu podo disculparme, podo dicir que estou facendo unha proposta, pero estou facendo unha proposta, non digo nin para estes presupuestos nin para este ano, que estou facendo unha proposta de 4 persoas que consideramos necesarias. E non estou criticando baixo ningún concepto a ningún funcionario, que non estea facendo a súa labor. Non estou criticando eso, que quede claro, que usted parece que quere confundirme e que quere poñerme de mala hostia, falando claro. Bueno, pois non, poñeme como queras, non. Eu estou propoñendo contratar a 4 persoas para incentivar a cidade. Non estou propoñendo ninguna cousa que sea ilegal. Perdón. Entonces, tanto que presumimos de categoría de cidade, presumimos que Monforte que é unha cidade, que presumimos sobre categoría de cidade e cada vez parecemos máis a un pueblo, como Pantón ou como Sabiñao, que solamente vivimos do asfalto e da iluminación. Nada máis. Entonces, estamos facendo unha proposta coherente, que estamos facendo unha proposta ca idea de poder contratar a 4 persoas que traballen os 365 días, os 365 días do ano, para poder facer unha proposta. Bueno, vale, é un falar, non é imposible, xa sei que é imposible, pero é un falar que se dedique un pouco, que se dedique dunha forma máis, digo, máis profesional, entonces, perdón. Que non nos debemos de insultar. Non estou insultando. Bueno, Perdón. non es por ti. Sí. No, pero eu non estou faltando a nadie. Tengo que perdonar que non estou faltando a nadie. Pero non insultes. Perdón, No, nada. No, bueno, mire, eu... No, vamos a ver. Eu solamente estou dicindo, pois eso, que consideramos que, lógicamente, a nosa opinión, como conclusión final, pois é que nós vemos necesarios eses postos de traballo. Eu estou dicindo que os vemos necesarios, que non digo que se contraten a forma de facelo, pois ten que ser, lógicamente, a procedente e nada máis. Moitas gracias, don José Luis. A ver, se dixen antes que iba a opinar aquí, eu agradeceríalle que garden silencio, porque a intervención, a palabra la ten coa tiña o intervinte, e ele estaba interlocutando con este señor, non con vostedes. Por lo tanto, poderá gustar máis, menos ou nada, pero non teñen dereito a falar. Iso é o que deben saber. Teñen turno de palabra, cando teñen turno, pois exprésese como queiran. Ben, e vou empezar máis por don Germán, hombre, tú que dixo antes, porque falaba de que se recortaran funcións a unha persoa de RPT. Mire, non se recortou nada. É máis, se vamos a mirar as funcións que fai
E o que ten na RPT hai demais que o que fai. Pero así de claro o digo, que o podemos constatar. O podemos constatar. E mire, na RPT non se crea posto de traballo, xa dixe aquí o señor Torres. Non vamos a confundir as cousas, porque claro, aquí falamos de RPT, pois non. Unha cousa é a plantilla e outra cousa é a relación de posto de traballo, son cousas diferentes. E non vale mezclar todo. Pero claro, mezclamos todo despois como se faláramos do mismo. Pois non, que quere que lle diga? Don Emilio, ten usted razón. É que estes 4 técnicos suporían un incremento de gasto de personal de en torno aos 250.000 euros, ou 240. Entre a Seguridade Social, a ver, metamos medio, un cuarto de millón de euros en personal así, sin máis. Pero vamos a ver. E doña Cati, usted non estaba no debate, pero sabe como a mí, digo, por estar no Parlamento, sabe como a mí que iniciativas deste tipo no Parlamento non pasarían de un ruego. O que pasa é que aquí non as calificamos, pero se as calificáramos non pasarían de un ruego. Iso digo eu. Sabe ben que os servizos jurídicos da Cámara en eso fan un control das propostas que se fan e as califican. Digo porque eu cando estaba facendo e cando está usted tamén. Por tanto, sabemos do que falamos. E eu, don José Luís, non insulte a Monforte. Monforte é unha ciudad. E se usted non se sinta orgulloso sendo ciudad de Monforte, pois digo, pero eu defendo e sempre defendín que Monforte é unha ciudad histórica. Unha ciudad histórica. E compararla con Pantón é insultar a Monforte con todos os respetos para Pantón. Pero que non é comparable. Como dice vostede iso? Dixo eso. Escoite usted a grabación, verá. Sí, aquí tamén está grabado. Escoítese. Usted comparou a Monforte con Pantón, que íbamos hacia atrás como a Pantón. Oiga, a ver. En fin, un poquito de por favor, Mire, usted pide un arquitecto, somos dos concellos, dixemos aquí, xo dixo o voceiro, donde hai bastante carga de traballo, sin duda, xo dixen outro día. Pero somos dos concellos que máis rápido damos as licencias. Miren ustedes, incluso onde gobernan ustedes, a ver con que rapidez se dan as licencias. Neses concellos e aquí. Por favor. E a mellor maneira de non criticar os funcionarios é non falar deles. Nin pa ben, nin pa mal. Non falar deles. E así non se critica a nadie. E dice vostede, Monforte podía progresar máis se non fora só o asfalto. Mire, eu non sei se vostede ve ou non ve ben. Non o sei, Pero aquí, aparte de arreglar máis de 200 calles e o rural, aparte disso, non quero dicir que non haya algún bache, que habrá, seguro, e hai que arreglarlo. Pero o parque de Covas tamén é asfalto. O parque do hospital tamén é asfalto. A zona C tamén é asfalto. Ahora a zona D, a urbanización da zona D tamén é asfalto. A nova depuradora do polígono, 5 millóns de inversión, tamén é asfalto a depuradora. Ou é vale para darlle vida ao polígono? A recalificación dos terrenos do polígono tamén é asfalto. O novo estacionamento para camións e coches no polígono con enchufes eléctricos para cargar baterías tamén é asfalto. A nova playa tamén é asfalto. De verdad, señor José Luís, eu creo sinceramente que non sabe o que estaba dicindo. E pode entender, porque os pode poñer nervioso. Pero non diga eso, porque non é verdad. Claro que asfaltamos, e vamos a seguir asfaltando. Non se preocupe. Non vamos a facer a chapuza que fixeron vostede na Caixa, nada. Non vamos a facer eso, vamos a facelo ben. Cando fagamos, vamos a facer ben. E vamos a cumprir a palabra dos compromisos que temos de mellorar as rúas, sin dúda ninguna. E logo, eu falo a vostede, que tal, vostede que pensa? Que os técnicos son os que deciden que obras se fan? Non, son decisións políticas, e unha vez que tomas a decisión política de facer unha obra, os técnicos farán os proxectos, ou controlarán, etc. Pero un técnico non vai decidir que calle se arregla ou que obra se fai de outro tipo.
Eso nin aquí nin ningún lado. Goberne quen goberne. Eso son decisións políticas que logo os técnicos teñen que fazer os proxectos, controlar as obras, etc. etc. Iso é así. E logo ven usted a sacar aquí hoxe o Pexón que non pinta nada. A ver, que ten que ver o Pexón co peche ou co cierre dun negocio de roupa? Que ten que ver? Ou coa ferretería? Da igual, que ten que ver? De verdad, eu, sinceramente, creo que deberían mirar o que dicen antes de dicilo. E logo, era o que iba a decir un pouco antes, porque supoño que isto redactaría a doña Cati, da que firma don José Luis. Dice vostede, aquí xa o lin antes, de que queren chegar, pretende chegar aos 19.000 para despois ir aos 20.000. Mire, en primeiro lugar, Monforte perdeu os 20.000 habitantes no mandato entre 1995 e 1999 gobernando vostedes, gobernando o Partido Popular. Foi cando pasou de 21 concelleiros a 17 concelleiros que hai na actualidade. Gobernaba o Partido Popular, perdeu os 20.000 habitantes. E desde aí foi baixando permanentemente. Cando eu cheguei á alcaldía, dixen que primeiro había que frenar esa caída para logo conseguir volver a subir en habitantes. Pois teño que dicirlle a don José Luis e a doña Cati, e a todos os concelleiros, por suposto, que xa estamos por encima dos 19.000 habitantes. Como vostede ven aquí con unha iniciativa que pretende chegar aos 19.000 cando xa estamos por encima? Varios centos por encima. Como ven vostede con eso? De verdad, eu, en fin, por iso lle digo que debería mirar as cousas antes de traerlas aquí. Xa estamos por encima. Mire, desde o ano 2021, levamos 4 anos subindo en población, desde o ano 2021. E nestes 4 anos subimos máis de 1.100. Eu creo que incluso a mellor 1.200 ou 1.300, pero 1.100 seguro, máis deso. Máis deso. Así que, de verdad, non traiga usted iniciativas desta que deixen en evidencia. Estamos por encima dos 19.000. E eu tamén quero chegar aos 20.000. E sabe que vai pasar? Que se seguimos este ritmo, e que a actividade económica que hai aquí chegaremos aos 20.000 no próximo mandato. Chegaremos aos 20.000 no próximo mandato. Así que, doña Cati, don José Luis, Monforte vai ben. Monforte vai ben. Algún ten que dicir que vai mal para tratar de castigar políticamente o alcalde. Pero nunca se fixo tanta inversión neste concello como desde que estamos gobernando. Nunca. Fíxese ustedes nas inversións de todo tipo que se fixeron, que se están facendo e que están conveniadas para facer. Están xa comprometidas para facer. Os datos non engañan. E hai moita inversión, como nunca hubo. Hai moita actividade económica. Por eso se medra en población. E vamos a seguir medrando. E eu, sinceramente, creo, e humildemente eu digo, que Monforte vai ben e que isto significa que se fai unha boa xestión. E en relación co que dice vostede por aquí, fala de profesionalidade, recuperar a población do pasado, que xa lle queda explicado, fala de parálisis. Hombre, como vai haber parálisis? Monforte está crecendo como nunca crece. Onde está a parálisis? A alguén lle pode ir mal, eu lamento que lle vaya mal a nadie, pero sea comerciante ou non o sea, ou sea un traballador que perde o empleo, sea quen sea, se lle vai mal, eu sinto moito. Pero como Monforte en general vai ben. Non fai moito tempo que había nin pisos para alquilar. Cando fai uns anos sobraba. E iso é así. Por algo será. Dice vostede que o presidente e tal, de pechos de negocios e desánimo. Mire, eu desánimo de me xunto a usted. A mí non me dicen eso. E en relación co peche ou apertura de negocios, xa dirá usted que culpa ten o Concello de calquer ciudad, porque ese é un acto voluntario. Pode poñer un bar, poñer unha tienda de comestibles, unha frutería, un comercio de roupa, e pode ir ben ou pode ir mal. Logo, por esa regla de 3, o que lle vai ben tamén é a cousa do Concello. Non só o que lle vai mal é peche, tamén os que van ben serían cousa do Concello. E eu pregúntome, que ten que ver un arquitecto ou técnico de turismo con unha frutería? Para que lle vai ben ou lle vai mal? Eu non entendo que lle
En fin, eu digo unha cosa, mire, falan vostede do orgullo. O primeiro que levaron falando de sentirse orgulloso da cidade, orgulloso de Monforte, humildemente son eu. Levo tempo falando disso. E creo que nos debemos sentir orgullosos de ser monfortinos. E tamén da nosa historia. E, por tanto, de ustedes deberían apoiar recuperar a nosa historia, como é, por exemplo, a Ponte de Ferro, que forma parte da nosa historia, que estaba onde estaba o Ponte Novo e que caeu por falta de conservación. Bueno, pois é recuperar parte da nosa historia, ou non é? Parte da nosa historia. E eu, bueno, vostede fala, botanos a culpa das carreteras, de non sei que, comentaban antes, e eu digo, oiga, que pasa ca carretera do Courel? A que vai de Queiroga a Courel, que se baixouse abaixo, derrubouse, fai casi 4 anos, algo máis de 3 anos, e ainda non fixeron o proxecto. O que pasa ca que vai de Folgoso a Seoane? Que pasa ca rotonda de Chantada, que parece un patacal? Que pasa con unha dela Sarria, o Sarria Monforte que non se desdobla? E leva anos. De verdad, vamos a mirarnos un pouco todos, seamos sensatos, e non digamos este tipo de cousas. E eu alegro-me, desde logo, de que Monforte vai ben e vai a seguir indo ben, porque o que hai en carteira, as inversións que hai en carteira para o futuro, son moi importantes. E se hai inversións, hai postos de traballo. E se hai postos de traballo, hai población. E, por tanto, irán o mellor a todos. E iso é no que eu trato de seguir traballando. Conseguir investimentos que sean productivos para Monforte. Así que, don José Luis, doña Cati, eu creo que posiblemente quixeran dar outro sentido ao que trouxeron, pero o que trouxeron aquí como moción, que xa lle digo que se calificáramos non o sería, e sería un ruego para pedir que contratáramos xente, e ya está, non hai máis. Así que, de verdad, pensen, antes de facer unha moción deste tipo, pensen ben. Bueno, sometemos a votación a proposta do Grupo Popular sobre contratar a máis personal técnico. Votos a favor? 5 votos a favor, Experta e PP. Votos en contra? 12 votos en contra, PSOE e MNG. Bueno, pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG para exixir unha dotación de praza de médico específico para o servicio de hospitalización a domicilio no Hospital Comarcal de Monforte. Dictamen da Comisión. Dictamen favorable á proposta con voto a favor do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e 9 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, dos concelleiros do Grupo Municipal Popular e do concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte e Grupo Mixto e que se someta a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Agora sí creo que ten a palabra o señor Luaces. Sí, hola, moi boas noites. O Servicio de Hospitalización a Domicilio, ADO, é unha ferramenta fundamental no sistema sanitario público, permitindo ofrecer atención médica hospitalaria no propio fogar ás persoas doentes, o que repercute positivamente na súa calidade de vida, mellora a eficiencia do sistema e reduce a presión asistencial nos centros hospitalarios. A Consellería de Sanidade e a Xunta de Galiza teñen a obriga de garantir este servizo con todos os recursos humanos e materiais necesarios e de forma equitativa en todo o territorio galego. Neste sentido, compre lembrar que o Decreto 34/2021 do 11 de febreiro, publicado no DOGA, crea a categoría profesional de médico ou médica de hospitalización a domicilio, establecendo así a obrigatoriedade de contar con persoal específico para este servizo. Porén, a día de hoxe, o Hospital Comarcal de Monforte de Lemos é o único hospital de Galiza que non conta cunha praza específica de médico de ADO. En lugar diso, este servizo está a ser coberto polo cadro de persoal de medicina interna, o que supón unha sobrecarga asistencial, unha menor calidade na atención aos pacientes e un claro incumprimento da normativa vixente por parte da Xunta. Este feito constitúe unha mostra máis do trato discriminatorio e da desatención sanitaria que sofre o sur de Lugo por parte do Goberno galego, especialmente grave nunha comarca xa envellecida, con importantes retos demográficos e sociais, onde a garantía dunha atención sanitaria pública digna e de calidade deberá ser unha prioridade absoluta.
Por todo o anterior, o Grupo Municipal do MNG propón ao Pleno da Corporación do Concello de Monforte de Lemos a adopción dos seguintes acordos. O Pleno do Concello de Monforte de Lemos insta a Xunta e a Consellería de Sanidade a cumprir co Decreto 34/2021 do 11 de febreiro e a dotar de inmediato o Hospital de Monforte dunha praza específica de médico de hospitalización a domicilio. E segundo acordo, e o Pleno do Concello de Monforte de Lemos amosa o seu apoio e recoñecemento ao persoal sanitario do Hospital de Monforte, especialmente o Servicio de Medicina Interna, pola súa labor, malia a evidente falta de medios e persoal. Tercer punto, dar traslado deste acordo á Consellería de Sanidade, o Sergas e a xerencia da área sanitaria de Lugo, a Mariña e Monforte de Lemos. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, señor Baces. Don Germán. Sí, non nos parece de recibo que Monforte de Lemos non conte cunha plaza específica de servicio de hospitalización a domicilio, competencia única e exclusivamente da Consellería de Sanidade, non entendemos este trato discriminatorio por parte da Consellería de Sanidade e como non pode ser de outro xeito, imos apoiar esta moción, que entendemos sairá por unanimidade, porque entendemos que isto é algo que é bom para todos os monfortinos. Non debería ter que estar votándose algo que é de obligado cumplimento porque ven de un decreto. Por suposto, recoñecer tamén a labor que están facendo neste caso en medicina interna, o que estaban comentando de trasladarlo á Consellería de Sanidade, o Sergas, a Xerencia da Área Sanitaria de Lugo e a Mariña e Monforte de Lemos, e tamén, se mo permiten, engadir que isto tamén debería ter traslado ao Consello Municipal de Saúde. Mais nada. Moitas gracias. Neste caso, doña Cati. Moitas gracias, señor presidente da Corporación Municipal, señor alcalde. Bueno, antes falábamos de titulares. Eu, para contestar esta proposición, traigo aquí 3 copias que, se me permite, entregar unha a cada un dunha nota de prensa sobre precisamente o Servicio de Medicina Interna do xoves 17 de abril na Voz de Galicia, en concreto na Voz de Lemos. Se me permite, señor presidente, facer entrega da copia. Sí, pero diría que cando acabe a intervención non la reparto. Entrego, perfecto, sin problema. E creo que vai responder perfectamente a nosa postura, porque, mire, eu cando estudiaba a carreira falaban dunha cousa que se chamaba preguntas capciosas, que era facer unha pregunta para poñer a defensiva a persona que estaba enfrente e facela, moitas veces, pois contestar dunha maneira como quería pretender a persona que falla esa pregunta. E isto poderíase considerar unha moción capciosa, porque vostede está dicindo, por un lado, no punto 2, empezo polo punto 2, que se valore o equipo, os empregados que hai no hospital, pero xa dice que hai falta de medios en medicina interna, que é o de que se fala. Entonces, claro, por iso lle digo, vostedes parece que traen estas iniciativas precisamente para facer dano ao Grupo Popular, que é o que representa ao final a Xunta de Galicia, neste caso. Non son que somos concelleiros en Monforte de Lemos, pois non deixamos de ser membros do partido que está gobernando a Xunta de Galicia. E volvendo ao de a Plaza de Ado, en Monforte xa existe a Plaza de Ado. Xa existe. Contestou eso o director do servicio do Sergas, contestouno precisamente no Parlamento, unha pregunta do compañeiro seu que é diputado na Comisión Quinta, que é a Comisión de Sanidade, e contestou claramente que existe esa Praza de Ado, que ademais é que existe desde ano, agora xa non recordo con exactitud, o teño anotado, non sei se é do ano 20, exactamente. Que está integrado no Servicio de Medicina Interna, é outra cousa. Eso para min é xestión interna. Pero existe a Plaza de Ado e existe o personal que está adscrito á Plaza de Ado. De feito, que eu sepa, o servicio funciona. Está funcionando o servicio. Que tamén é o que nos ten que importar a nós, que a xente reciba o servicio. Nesta nota de prensa que agora lle vou facer entrega, falan de que se duplicou a plantilla de medicina interna, que pasou de 4 a 8 personas nos últimos anos. É unha nota de prensa onde máis fala o xefe de servicio, fala de o excelente traballo que fan e como o ben que funciona este servicio. Por eso digo que me parece capcioso, porque ven aquí precisamente a traer, a presentar unha proposta dun servicio que precisamente funciona estupendamente no hospital, está totalmente cuberto. Está cuberto e ten 8 prazas porque precisamente unha delas é a persona que debe de desempeñar o ADO e o ADO se está desempeñando. Como se xestiona internamente? Nós creo que non debemos entrar en unha cuestión que as persoas que se sentan perxudicadas internamente, laboralmente, igual teñen que utilizar outras vías para reclamar ese tipo de cuestión. Entendo que o que queren pedir é que ADO se distinga do Servicio de Medicina Interno. De feito, na nota de prensa
falan precisamente de eso, non? E fala o xefe do servicio de que sabe que hai voces onde reclaman a independencia do servicio de ADO do servicio de medicina interna. O que dice o xefe de medicina interna que cree que tal e como está é como debe de funcionar, que funciona así de maneira adecuada. Por eso nós, desde o Grupo Popular, creemos que si unha voz pois, home, creo que é respetable, porque é o xefe dese servicio, considera que como se está xestionando o servicio, e ademais o dice públicamente a través dos medios de comunicación, nos decir o contrario non nos parece nin leal nin respetable hacia pois, o funcionamento interno neste caso dun ámbito laboral como é este servicio. Polo tanto, decir que non existe a plaza é mentira, porque sí que existe. Decir que non funciona, que Monforte non ten ADO é mentira, porque todos sabemos que funciona o ADO, e de feito eu a nivel personal, a miña familia recentemente tiveron ese servicio. Polo tanto, por eso considero que a moción é capciosa. Confunde, minte e, ademais, pretende deixar mal o poñente, neste caso a nós. Porque non vamos a aprobar a moción por ese motivo. Porque existe a plaza, porque, ademais, estamos falando dun servicio completo, onde o xefe do servicio nesta nota de prensa dice que funciona correctamente así, e, ademais, está dicindo que hai falta de medios cando é un servicio que está completo. Polo tanto, eso é a resposta que íbamos a facer, e se me permite o presidente da corporación, entregamos esa nota de prensa a cada voceiro, porque ao final é o argumento que vimos a esgrimir nesta exposición. Nada máis, moitas gracias. Gracias, doña Cate. Reparta o... Sí. Pilar, sí. Moitas gracias, doña Cati. Don Germán? No. Perdón. Faltaba doña Pilar. Sí, doña Pilar. Ten a palabra. Boas noites, moitas gracias, señor alcalde. Boas noites a todos os presentes. Bueno, el equipo de ADO fue fundado en el Hospital Comarcal de Monforte de Lemos en 2016 y en sus mejores tiempos, cuando había un médico a tiempo completo, llegó a atender hasta 1.200 personas en un año. Esto pasó hasta el 2020. En el 2020, el equipo de paliativos, del que es otro tema, y el de ADO pasan a formar parte del servicio de medicina interna, y el médico de ADO deja de atender exclusivamente al servicio y pasa a ser un comodín para cubrir vacantes que se producen como bajas, vacaciones y días libres. Hasta que en el 2022 el médico responsable pide traslado a otro sitio y queda vacante. Dentro del mismo hospital pide el traslado y la plaza queda vacante. Desde entonces lo único que se han puesto ha sido parches. El último se ha incorporado en este abril, pero con vistas a aceptar otra plaza en otro centro hospitalario en breve. Por todo ello, la mayor parte del tiempo el servicio está sin un médico responsable que dirija y supervise los tratamientos. O cuando lo tienes 1 o 2 días. Es verdad que el servicio de medicina interna se ha aumentado y además es verdad que funciona muy bien, pero el servicio de ADO ha bajado mucho en calidad. ADO es un servicio esencial que permite tener una mejor calidad de vida a los pacientes y sin un médico responsable y no uno detrás de otro, porque eso no sirve. Muchos de los tratamientos no pueden ser ni controlados ni llevados a cabo. Últimamente el control lo hace la primaria, que ya bastante sobrecargada está y que además, claro, se añade esta atención domiciliaria. O bien los pacientes se ingresan porque no es posible seguir ese control. Anteriormente, no solo eso, sino que cuando desde primaria se contactaba con ADO, se podía consensuar un tratamiento entre los dos servicios y se llevaba a cabo con un control tanto por ADO como por primaria. Actualmente ese servicio ha desaparecido porque ADO únicamente es dirigido desde el hospital comarcal y para que un paciente de primaria pueda ser atendido por ese profesional
debe ser derivado al hospital, con el consiguiente despilfarro de recursos y el perjuicio que se causa al paciente. Es imprescindible la presencia de un médico de ADO y que se recupere el buen hacer que hasta ese momento se tenía en un servicio básico, principalmente en el rural, donde deberíamos luchar además por una mayor utilización del servicio, exigiendo incluso que sea dotado de otro médico. Pero bueno, ya nos conformamos con uno, pero uno que esté siempre, no uno detrás de otro. Porque tenemos una población envejecida y que tiene una mayor confortabilidad en su domicilio, porque se recupera mucho más cómodo y mucho mejor. La necesidad, ya digo, es la presencia, si se pudiera, de 2 médicos, pero por lo menos nos conformamos con uno. Por todo lo expuesto, nuestro voto, como no podía ser de otra manera, va a ser favorable a la propuesta. Muchas gracias. Gracias, doña Pilar. Señor Luaces. Sí, bueno, eu, cando fala de que unha moción capciosa ou que vai contra o Grupo Popular, pois claro, é evidente. Queremos que como xa falamos outras veces no tema sanitario, que están vostedes ante un marrón de intentar defender a xestión da sanidade pública galega. A verdade é que teñen vostedes un problema, bueno, un problema un problema por ter que defender algo que é indefendible. Despois falamos de que a ver, o Servizo Dado crearon un decreto o 11 de febreiro do 2021 e ainda así incumpren. O sea, fanse vostedes trampas xogando solitario. O sea, crean un decreto vostedes mesmos e non o cumpren. Claro, o que falaba a compañeira Pilar, é importante que os pacientes teñan un seguimento por sempre pola mesma persoa, non que vayan cambiando de médico que os atende, porque ese seguimento non vai ser o mellor. Creo que de momento pouco máis teño que engadir. Gracias, don Germán. Renuncio ao turno. Dona Pilar. Pero non. Porque estou despistado neste punto. Sí. Sí, en estos 2 turnos, neste punto, sí. Ten usted razón. Así que ten a palabra, doña Cati. Con todo o respeto, señor presidente, faltaría máis, Digolle que, bueno, estamos todos un pouco, eu creo que por o cambio de día, que nos afeita un pouco a todos. Bueno, vamos a ver, señor Luaces, marrón ningún, porque eu estou orgullosa da sanidade galega, entón marrón ningún. O que pasa é que eu creo que cando utilizamos un recurso como vostedes utilizan constantemente a sanidade para atacar a Xunta, non se dan conta que ao final atacan a profesionais que engloban a sanidade galega. Entón, eu creo que hai que ter un respeto tamén por esos profesionais. Unha cousa é pedir recursos. Eu aquí, de feito, nun Consello Municipal de Saúde, votei a favor e firmei que se pidera un novo mamógrafo nun contexto onde se estaba dicindo que había probas mal feitas, firmadas por facultativos radiólogos. Me costou moitísimo, e o fixen porque entendía que nese momento tiña que olvidarme dese punto e votar o do mamógrafo pola tensión que había social nese intre. Pero hai cousas que se fan, pero outras que eu xa non paso por elas. Nin paso eu, nin pasamos os compañeros, responsabilízome eu neste sentido, porque é un tema sensible, son a voceira, ademais son parlamentaria. Pero non podemos pasar por elas. E máis porque teño no meu entorno, no Partido Popular, persoas que engloban a plantilla do Hospital de Monforte. Igual que enfrente hai persoas que forman parte do ámbito sanitario, aquí tamén. Entón, al final é a palabra dun contra outro, non? Pero que sí é certo que o director do Sergas fixo unha resposta, unha pregunta no Parlamento, onde falaba que existía a Plaza de Ado, vostedes aquí están dicindo que non existe, e desde o ano 2020. Polo que falou a señora Espinosa, falan o mellor de que non está funcionando correctamente, que igual debería de estar ocupada por unha persona completa, eu non o sei, con esa actitude, ese funcionamento interno. Non o sabemos, porque eu non chego hasta ese punto, e tampouco creo que sexa da miña incumbencia. Podemos facer propostas, como fixemos anteriormente coa da RPT aquí no Concello, pero eu non entro a valorar tampouco
que tipo de xestión interna se fai con respecto a un empregado ou a outro, ou que funcións ten que facer un empregado ou outro, porque entendo que moitas veces nun ámbito laboral, sexa público ou privado, o traballo tense que distribuir dunha determinada maneira para que se faga dunha maneira correcta. E se o xefe do servicio, repito, nunha nota de prensa, dice que como está agora é como mellor funciona, non somos capaces de contradecilo. Nós non nos sentimos con esa legitimidade para contradecilo, por eso non vamos a votar a favor esta moción. Pero o que sí é certo é que se hai algunha persona que a vostedes lles dice que non está conforme como se está facendo o traballo, hai mecanismos. Afortunadamente neste país hai mecanismos para reivindicar as situacións laborais das persoas, é o único que podemos decir, pero nós non podemos contradecir as palabras dun dirixente dun ámbito que afecta neste caso a medicina interna, e tampouco que digan que faltan medios en medicina interna cando estamos falando precisamente dun servicio que está completo. Polo tanto, esa é a nosa explicación para votar en contra. Nada máis, moitas gracias. Gracias, doña Cati. Ahora sí, doña Pilar, seu turno. Como ya he dicho anteriormente, el servicio de medicina interna es un servicio que funciona muy bien. De hecho, es uno de los mejores servicios del hospital. Pero eso no quiere decir que una de las partes del servicio de medicina interna, que en este caso es la hospitalización a domicilio, que es un servicio básico porque ayuda a que mucha gente pueda quedarse en su domicilio, no tenga que tener un médico asignado, igual que tienen el resto de pacientes o igual que se ha dividido el trabajo por zonas y que además ayuda a todos los pacientes y a todos los médicos de primaria, por ejemplo, a que tener un referente. O sea, el servicio de medicina interna, la gestión es muy buena, pero en el caso de ADO necesitamos una persona física y además la misma persona siempre, no uno detrás de otro o bien un día o 2 días por semana cuando los tratamientos hay que hacerlos todos los días. Eso es lo que creo que solicita, o al menos es lo que yo entiendo que solicita el bloque en esta moción, y no es en el sentido de que el servicio de medicina interna no funcione correctamente, sino únicamente ADO. Muchas gracias. Muy bien, muchas gracias, doña Pilar. Turno de peche, señor Luaces. Sí, simplemente aclarar que nós non estamos atacando a labor dos profesionais, todo o contrario, estamos alabando a labor dos profesionais. Creemos que fan con moi poucos recursos un gran traballo. Atacamos a xestión da Xunta, a da Consellería de Sanidade, que é evidente que non está funcionando a sanidade galega. É máis que evidente. E o que queremos, o que pedimos, sí, é que se cumpra a lei, simplemente que se cumpra a lei, que haya un médico, porque así o di o Real Decreto 34/2021, que ten que haber un posto específico de médico de ADO. Nada máis, que non pedimos nada máis. E sí que falaba vostede de que hai mecanismos para protestar. Claro que hai mecanismos. Un deles é precisamente que nos traigamos aquí unha moción para pedir que se respete a lei. Nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Luaces. Rematado o debate, sometemos a votación a iniciativa do BNG sobre un médico para o AD. Votamos. Votos a favor? 13 votos a favor. PSOE, BNG experta. Votos en contra? 4 votos en contra. Grupo Popular. Pasamos ao punto número 10, que tamén é outra moción do BNG para a creación dun Consello Municipal de Educación en Monforte de Lemos. Ditamen da Comisión. O ditame é favorable á proposta cun voto a favor do Concelleiro do Grupo Municipal do BNG e 9 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, dos concelleiros do Grupo Municipal Popular e do concelleiro do Grupo Municipal Experto a Monforte Grupo Mixto que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñernos a iniciativa, ten outra vez a palabra o señor Luaces. Sí, bueno, dentro do BNG creemos que a educación é un dos piares fundamentais para o desenvolvemento social, económico e cultural de calquera comunidade. Os centros educativos de Monforte de Lemos, desde a educación infantil ata a formación profesional ou estudios, desempeñan un papel central na formación das novas xeracións e na dinamización da nosa vila. Como sucede no ámbito da saúde, onde o Consello Municipal de Saúde permite un espazo de encontro e coordinación entre os distintos axentes implicados,
é preciso avanzar cara á creación dun órgano similar no eido educativo. A constitución dun Consello Municipal de Educación permitiría canalizar as inquedanzas, necesidades, propostas e proxectos dos diferentes centros e colectivos educativos da vila, promovendo unha xestión máis participativa e adaptada á realidade local. Este Consello Municipal de Educación podería estar composto por representantes dos centros educativos, isto é a modo de exemplo, concertados a todos os niveis, como por exemplo AMPAs, equipos de orientación, alumnado, profesorado, sindicatos, asociacións culturais, representantes do propio Concello. E entre os seus obxectivos estarían detectar as necesidades dos centros educativos da vila, propoñer melloras na planificación e coordinación de actividades municipais organizadas, fomentar proxectos educativos compartidos entre centros, ser un espazo estable de diálogo entre a comunidade educativa e a administración local. Por todo isto, propoñemos os seguintes acordos. Que o Concello de Monforte de Lemos se comprometa a iniciar os trámites para a creación dun Consello Municipal de Educación como órgano consultivo de participación da comunidade educativa local. Que o Concello de Monforte se comprometa a dotar os medios necesarios para o funcionamento efectivo do Concello e a promover a súa visibilidade e accesibilidade. E encargar ao equipo de goberno a elaboración dun regulamento que defina a composición, funcionamento, periodicidade de reunións e competencias do Consello Municipal de Educación, contando coa participación dos colectivos interesados. Nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Vázquez. Don Germán, seu turno. Si, nos moi brevemente entendemos perfectamente o que piden, parécenos ben. Bueno, eles, de feito, son dous e só están en un consello escolar, é algo que xa se debateu aquí. É certo que ese de detectar as necesidades dos centros, propoñer melloras, etc., pois está ben, pero nós creemos que non lle van a votar favorablemente porque efectivamente tamén temos un Consello Municipal de Saúde absolutamente infravalorado e non creo que sexan capaces de montar outro consello para facer o mismo. Entonces, creemos que non lle van a votar favorablemente, é unha mágoa, e máis nada, gracias. Gracias. Por o Grupo Popular ten a palabra doña Caterín. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, a ver, nos entendemos o espírito da proposta, non? Que haxa comunicación coas necesidades que poidan ter nos diferentes centros educativos da cidade, que non son poucos, ademais podemos presumir deso, que temos tres centros de formación profesional, 2 centros de educación primaria, centros privados, bueno, un centro de educación especial. Entonces, entendemos o espírito da proposta, pero, por un lado, vanllo decir, desde o Grupo Socialista, a maior parte a competencia da educación a ten a Xunta de Galicia. Sí que é certo que, según un convenio firmado ca FEGAN, precisamente cando estaba o bipartito gobernando, os concellos asumen, digamos, que o mantemento dos centros educativos pequenos, de educación primaria, son da súa titularidade, os edificios, teñen que estar pendentes dese mantemento, non? Pero tamén é verdad que influyen certas xestións do Concello nos centros educativos. Por exemplo, a mí se me ocurre tráfico, non? Pois un paso de peón que mellor reclama un centro educativo que cousa o Concello, aparcadoiros, por exemplo, eu sei que había o da Viña Rei reivindicaba aparcamento de bicicletas e creo que están en elo desde o Concello, me parece, xa nos confirmarán. É dicir, sí que é certo que hai cousas en que a competencia é da Xunta, hai cousas que afectan o funcionamento do Concello, demandas que poidan ter os centros educativos e incluso a mellor actividades que poidan facer, que iso ben o vemos, por exemplo, agora o concurso de teatro que vai haber cos centros educativos organizado polo Concello, ben, hai certa relación e é bo que haxa esa certa relación. Agora, tan importante como para que haxa un Consello Municipal de Educación, ben, nós xa estamos, os concelleiros xa formamos parte dos consellos escolares. Sí que é certo que igual o que o Grupo Popular lle gustaría é reunións periódicas co equipo de goberno, non sei se o alcalde, que o mellor non ten tempo, pero a mellor o concelleiro que se ocupe de educación, con os restos dos concelleiros, para poderlle trasladar dunha maneira máis dinámica esas diferentes demandas, o mellor de maneira trimestral, sin ser un consello xa máis amplio, non? Si que se nos ocurre ese tipo de cousas, unha xunta de portavoces onde se fale dese tema, dos temas relativos aos centros educativos, porque é verdad que os concelleiros formamos parte desos centros educativos e é importante esa relación.
pero non sabemos si dá o suficiente como para ese Consello Municipal de Educación. Pero como espírito da idea tampouco é descabellada, o que vamos facer é absternos nesta moción. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Señor Torres. Muchas gracias, señor alcalde. Coincidimos con la portavoz del Partido Popular, que ya estamos representados en los consejos escolares, por lo tanto, entendemos que, por los motivos que se va a explicar, nuestro voto va a ser en contra, ¿verdad? Yo creo que nadie puede poner en duda nuestra defensa con la educación pública y la calidad de nuestra disposición. Nuestra disposición continúa para colaborar con los diferentes centros educativos de Monforte. Esto se puede mostrar con las distintas programaciones culturales que tenemos durante todo el año, bien con centros educativos directamente, bien acudiendo en representación del ayuntamiento cada vez que los centros lo solicitan. Poner dos ejemplos concretos de actualidad. En la actualidad tenemos el concurso de teatro para centros escolares, en el que además este año duplicamos el importe de ayudas a los centros que participan, los concursos de poesía, narración que el ayuntamiento organiza con motivo de la celebración del Día de las Letras Galegas o concursos de los mayos que también están en plena vigencia. Por otro lado, cada vez que un centro educativo requiere el apoyo del ayuntamiento, siempre encuentra predisposición para colaborar. Y de hecho, hace poco más de un mes, el ayuntamiento acudió al da Viña Rei, invitados por ellos para apoyar una primera feria de FP que organizaron, en la que se exponían los trabajos y especialidades que se hacen en el citado centro. Además, señor portavoz, creo que no puedo obviar que la implicación tan grande del ayuntamiento con la limpieza, mantenimiento y desbroce de los espacios ajardinados de los centros, asumiendo competencias que debían estar en manos del gobierno autonómico, en este caso Xunta de Galicia. Por lo tanto, todo lo que tiene que ver con las actividades municipales enfocadas en la colaboración con los centros educativos consideramos que está plenamente cubierto y garantizado en todos los sentidos expuestos. A modo de ejemplo, el pasado jueves se impartió por un profesional una charla sobre el acoso escolar. Desde el minuto 1 del ayuntamiento colaboró al 100% con esta iniciativa, a la que acudieron no solamente colegios de Monforte, sino de toda la comarca, lo que demuestra que el grado de implicación de este equipo de gobierno con los niños y niñas de Monforte, con sus padres y sus profesores. En cuanto a detectar las necesidades de los centros educativos de la ciudad, usted, como concejal mejor que nadie, conoce que el alcalde designa un representante municipal para acudir a los consejos escolares, que es donde se supone que se tratan estos temas. También recordar que ese alcalde ya tuvo en alguna ocasión llamar la atención, no hace mucho, de alguno de estos representantes municipales, ya que no se estaban trasladando por parte de algunos concejales las incidencias que se trataban allí, creo recordar. Entendemos que son los consejos escolares en los que hay representantes de AMPAs, del profesorado, de los alumnos, de la dirección del centro y representantes municipales, los que deben servir de canal de comunicación para trasladar no solo las necesidades materiales, que es lo que suelen hacer en la mayor parte de las ocasiones, sino cualquier tipo de inquietud o problema que se esté dando en las aulas. Y también deberían ser los que requieran ayuda al ayuntamiento para que el alcalde, como representante de Monforte, pueda trasladar a la Consejería de Educación esos problemas si los hubiera. Considero que tanto los consejos escolares como las AMPAs tendría que estar solventado este espacio de diálogo que sugieren ustedes en la moción. Y entendemos también que no podemos mezclar ni confundir esta realidad con la necesidad de crear un Consejo de Salud en su momento, que tal y como podemos recordar todos fue importantísimo para luchar contra la tendencia que había de hacer desaparecer nuestro hospital y que sigue vigente, por desgracia, ya que seguimos con problemas importantísimos de carencia de especialistas, de listas de espera descomunales, con viajes a Lugo para ser atendidos por profesionales que no hay en Monforte, como reflejan con otra moción que ustedes presentaron y a la cual demos nuestro apoyo. Recordar que trasladamos todos los acuerdos tomados al Consejo de Salud, tanto al presidente de la Xunta como al Consejo de Sanidad y a la gerencia del área sanitaria de Lugo Monforte. Y recordar también que nunca hemos recibido ni una sola respuesta. Por lo tanto, seguiremos abiertos al diálogo, como hasta ahora, con todos los centros educativos de Monforte. Seguiremos apoyando la cultura con las actividades que realizamos en el Ayuntamiento, sin considerar en este momento necesario la creación de un Consejo Municipal de Educación. Dicho es, por tanto, como dije, que no vamos a apoyar esta moción. Nada más, he concluido. Gracias. Muchas gracias, señor Torres. Señor Luaces, segundo turno. Sí, aquí, bueno, creo que en ningún momento se puxo en dúbida o compromiso do Concello no ámbito educativo, nin coa celebración de actividades, nin nada, nin moito menos. Falaba a dona Cati de que as competencias en educación son da Xunta, sí, moi ben, tamén as de Sanidade, existe o Consello de Saúde, que creemos que como o Consello de Saúde, pois, como experiencia positiva, pois que pretendíamos adaptarla pois, ao sector educativo. Creíamos que podría ser importante.
porque actualmente non existe un foro municipal para recoller de maneira sistemática as demandas das propostas educativas. E creemos que este Consello permitiría esa comunicación fluida entre a comunidade educativa do Concello, a hora de propostas para actividades, por exemplo, o entroido, múltiples actividades, ese festival de teatro. Bueno, seguramente cada AMPA, cada colexio, cada consello educativo podería aportar algo. E simplemente queríamos eso, que fose unha participación máis ampla e plural. Creo que pouco máis. Eso, creemos que realmente que podría ser unha ferramenta para fomentar a colaboración entre os centros educativos e a administración. Nada máis, moitas grazas. Gracias, señor Vázquez. Don Germán. Renuncia ao turno. Doña Cati. Moi brevemente, señor presidente, simplemente aclararlle que nos vemos ben o Consello Municipal de Saúde, pero que non formamos parte de ningún ámbito sanitario. Sin embargo, dos centros educativos sí. Os membros da Corporación Municipal forman parte desos centros educativos. Por eso nos poñemos un pouco en entredicho, en dúbida, ese Consello Municipal de Saúde. O que non quita que haxa unha comunicación máis fluida, o mellor tamén é culpa nosa, non nos sabemos comunicar ben, entre o equipo de goberno e os concelleiros que formamos parte dos diferentes centros escolares. Nada máis, gracias. Moitas gracias, doña Cati. Señor Torres, renuncia ao turno? Sí. Moi ben. Turno de peche, señor Vázquez? Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Sometemos entonces a votación a proposta do BNG en relación coa creación dun Consello Municipal de Educación. Votos a favor. 3 votos a favor. BNG experta. Votos en contra. 10 votos en contra. Abstencións. 4 abstencións do Grupo Popular. Queda rexeitada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 11, que é unha moción de experta no forte Grupo Mixto de estudio de rutas de senderismo. Dictamen da Comisión, por favor. O dictamen é favorable á proposta con voto a favor do concelleiro do Grupo Municipal Experto Monforte Grupo Mixto e 9 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, dos concelleiros do Grupo Municipal Popular e do concelleiro do Grupo de BNG e que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias. Por expoñer a iniciativa, ten a palabra don Germán. Sí. Na sesión do Pleno da Corporación Municipal da Corporación de Monforte de Lemos de Xaneiro do 2022, Experta Monforte presentou unha pregunta sobre rutas de sendeirismo no Concello de Monforte de Lemos. Naquele intre contestouse que xa se estaba traballando nelo. Fai agora un ano, en marzo de 2024, Experta Monforte trouxe ao Pleno unha moción na que pedíamos un estudo de rutas de sendeirismo polo noso Concello. E se nos contestou que tiñamos moitas zonas verdes, confundindo as zonas verdes coas rutas de sendeirismo. Non seremos nós os que lles expliquemos a diferencia e menos tendo vostedes nas súas filas un profesional do sendeirismo. Repetimos o que decíamos no 2022 e no 2024 e que é un feito incontestable. A práctica totalidade dos concellos que forman parte da Ribeira Sacra teñen rutas de sendeirismo polo medio natural e por sendeiros acondicionados ata o fin, moitos homologados, publicitados e por sendeiros naturais que maioritariamente transcurren por fora do asfalto. É triste que a capital da Ribeira Sacra continúe a día de hoxe sendo o único concello que non teña rutas de sendeirismo incorporadas ao seu programa de ocio, deporte e turismo. Non imos desistir no noso intento de mellorar a nosa cidade e traeremos cantas veces entendamos oportuno esta actuación sinxela e barata para o noso concello. Sabemos que o noso concello ten lugares paisaxísticos de moita fermosura e que merecen ser coñecidos a través de sendeirismo por andainas homologadas e publicitadas. Por todo anteriormente exposto, Experta Monforte solicita ao Pleno da Corporación, primeiro, facer un estudio de rutas de sendeirismo por diversos lugares do concello. Segundo, financiar e acondicionar de forma progresiva cada unha das que se considera oportuna abrir e publicitar a través das redes sociais as mesmas para que chegue información tanto a veciños como a visitantes. Mais nada. Moitas gracias, don Germán. Don Emilio. Gracias. Moi brevemente, nosotros vamos a apoiar esta iniciativa porque está xa, como día a propia iniciativa, é reiterada no tempo. E creemos que dentro da medida do posible esta da ruta de senderismo é unha ferramenta que incide positivamente no turismo. Hai un montón de cousas que ven en Monforte. Eu non vou a dicir que as rutas se poden facer ou non,
pero hai algunhas cousas concretas que se deben de poñer en valor. Tamén engadir, non vou fazer ningún engade nesta iniciativa, pero tamén falar de roteiros, que se teñen falado aquí moitas veces, de roteiros de personaxes senlleiras en Monforte, que tamén se deben de poñer en valor. Ou acórdaseme, vénseme a mí a cabeza agora un espazo, aparte de ser natural, un espazo histórico que estemos en desaproveito en Monforte, como poden ser as minas de Freixo, por exemplo, e todo o que supuxo nunha historia non moi lonxana. En definitiva, isto poño como apunte que se podrían facer, rutas do Cabe, rutas do Mirador, en fin, un montón de cousas que hai noutros concellos que se poden facer e que redundan positivamente no tecido socioeconómico de Monforte, ademais do coñecemento do noso territorio fora dos nosos marcos. Máis nada. Moitas gracias, don Emilio. Por o Grupo Popular, ten a palabra de María Luisa. Buenas noches, presidente. Buenas noches, concelleiros. Desde nuestro partido, la intención del voto también es apoyar esta moción, ya que en otras ocasiones hemos hecho hincapié en que las rutas de senderismo son importantes incluso para el turismo, y ya hicimos mención en otras mociones. Además, siendo conocedores de que este ayuntamiento colaboró con el IES da Viña Rei y participó en un proyecto importante para conseguir que los monfortinos se desplazasen de una manera sostenible y saludable, el proyecto Metro Minuto, entonces también fue apoyado por la Consellería de Educación y por el Programa de Movilidad Sostenible y Segura de la DGT, y hay una serie de propuestas de rutas. No las voy a nombrar aquí porque supongo que desde el Ayuntamiento ya lo conocerán como partícipes del proyecto. Entonces, revisando al menos estas rutas que ya existen, desde el Ayuntamiento, después de haber participado en el proyecto, deberían de garantizar, o se debería de garantizar, una correcta señalización, que la documentación estuviese al día y actualizada. Si entramos en la página web del Ayuntamiento y buscamos rutas, es muy triste ver que las únicas rutas que se nos proponen son las que podemos hacer en coche. Para visitar nuestros miradores, por supuesto, la Ribeira Sacra, etcétera, etcétera. Para encontrar el acceso a estas rutas de senderismo hay que poner excursiones, y de ahí nos lleva a un enlace del da Viña Rei. El propio Ayuntamiento, yo creo que debería de mantener este tipo de enlaces y al menos mantener su página web. Además de haber apoyado este proyecto y como conocedor de los recorridos, yo creo que también se debería de hacer una revisión periódica de los mismos, reponer aquellas señales que estén desaparecidos por actos de vandalismo o desgaste, y además hacer un mantenimiento conforme que los caminos o los senderos se pueda caminar por ellos, ¿no? o ir en bicicleta. Entonces yo creo que el Ayuntamiento se debería de haber sentido orgulloso de participar en este proyecto, con lo cual debería darle una continuidad. Muchas gracias. Gracias a usted. Muy bien, señor Torres. Muchas gracias, señor alcalde. Bien. Por nuestra parte, en respuesta a su moción, nosotros entendemos que Monforte dispone de muchos kilómetros de paseos alrededor de la zona urbana. Expone usted en su moción que habla de rutas de senderismo, que se nos contestó que ya estaban trabajando en ello hace ahora un año. Pues mire, fruto de ese trabajo, verá usted ahora que se puede, tanto para caminar como para hacer deporte, un incremento por 4 kilómetros de un nuevo paseo, presentado hace pocos días por el alcalde entre Correos y la Silva de Ancianos, con otros 2 kilómetros de pistas que van en la playa fluvial.
No se olvide usted que todas estas zonas y dotaciones requieren de un mantenimiento, inversiones constantes para conseguir que estos espacios estén en óptimas condiciones para el deleite y disfrute de todos los vecinos y vecinas, así como de los visitantes. Porque no solo es crearlos, ese es simplemente el primer paso. Ponen de manifiesto que nuestros vecinos y vecinas lo que más nos demandan, o lo que nos demandan en su integridad, son espacios y rutas cercanas para caminar y hacer deporte, y con los kilómetros dedicados a este menester, a mayores de los que se van a crear. Como lo decía anteriormente, vamos a disponer de una amplísima zona de contacto con la naturaleza para disfrute de caminantes y deportistas. No podemos olvidar, por otra parte, que la oferta patrimonial, cultural y paisajística de nuestra ciudad, Monforte de Lemos, es muy amplia con respecto o en comparación al resto de los concellos limítrofes, sin menospreciar a ninguno, que deben recurrir a la creación de rutas de senderismo como llamamiento turístico para que acudan los visitantes, dado que es la alternativa que pueden ofrecer. Como les digo, nuestro caso es diferente, bien diferente. Tenemos una gran oferta de recursos interesantísimos para los turistas que nos visitan y que vienen atraídos precisamente por esa amplia oferta patrimonial, cultural, paisajística, de paseos, rutas, en el enclave de la ciudad donde se puede conocer nuestra ciudad y disfrutar al mismo tiempo de todas estas ventajas y sensaciones que reporta este tipo de actividad. Tanto visitantes como, por supuesto, sin olvidar nunca, el satisfacer las necesidades de los vecinos y vecinas de Monforte, que es para quien se gobierna de esta corporación. Creo que ya le había transmitido en varias ocasiones que mal que le pese a quien le pese somos, y no me pesa de volver a decir una vez más, la admiración de concellos de nuestro alrededor y concellos de ciudades más lejanas en cuanto al valor monumental, paisajístico, turístico y cultural del que disponemos. Recuerdo que contamos con más espacios verdes que la propia ciudad de Lugo. Eso es algo que dice mucho de la gestión que está realizando este alcalde y que estamos humanizando nuestra ciudad. Intentamos combatir el cambio climático. Sinceramente, Monforte, como se lo dijo antes, y vuelvo a repetirle, va bien. En esta línea y en muchas otras, pero Monforte va bien. Debería saber que no consiste en abrir rutas por abrir, todo requiere una inversión muy importante, un mantenimiento continuo, que no son solo limpiezas, desbroces, talas, señalizaciones, responsabilidades que ahora creemos innecesarias teniendo en cuenta la cantidad de kilómetros para pasear y correr y de hectáreas dedicadas a espacios verdes y naturales conseguidas desde nuestra llegada al gobierno municipal. Eso es todo, y por lo que acabo de exponer, nuestro voto va a ser en contra, además he concluido. Gracias. Gracias, señor Torres. Segundo turno, don Germán. Sin nada, pois darlle as gracias en este caso ao BNG e ao PP por o voto favorable, e darlle as gracias a vostede tamén por o seu voto en contra, porque eu creo que non ten nada que ver o que dice de que Monforte vai ben con as rutas de sendeirismo ou de que temos moitos sitios por onde camiñar cerca e que por eso non facemos rutas de sendeirismo. É certo que se fai a praia fluvial, pois teremos un novo paseo e podemos ir hasta el andando. É certo que se fai eso que comentaban da unión dos arroyos, pois tamén teremos un novo paseo, e se a vostedes lle parece que isto é o ideal, pois nós non temos máis que decir. Si é certo que, como temos a posibilidade de traer a moción, pois vamos a seguir traendo unha moción porque tarde ou temprano Monforte deberá ter algunha ruta de sendeirismo. Mais nada, gracias. Muchas gracias, don Germán. Don Emilio, renuncio al turno. Doña María Luisa, también renuncio al turno. Señor Torres, también renuncio al turno. Entonces sometemos a votación a proposta de experta Monforte sobre a ruta de senderismo. ¿Votos a favor? 7 votos a favor. ¿Votos en contra? 10 votos en contra. Queda rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 12, redacción de conta da Asociación da Alcaldía de datas de 26 de marzo ao 22 de abril. Punto número 13, dación de conta de información específica das resolucións da Alcaldía que levantan reparo de intervención do 3 de abril ao 8 de abril. Punto número 14, dación de conta de informe resumo resultados do control interno do 2024. Inclúyese o punto 6, a corrente sustonada. E rogos e preguntas. Hai presentada en tempo e forma polo Grupo Popular dous rogos e dúas preguntas, e hoxe aquí no propio pleno
presentou o BNG tamén dúas preguntas e un robo, quero recordar. Por tanto, procedemos. Bueno, pues sin boche, no es que as que estén formuladas por escrito, primeiro logo in boche. Señor Partido Popular, como son os que presentaron primeiro, teñen... Formulen. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, o rogo primeiro, en relación ás queixas recibidas polo mal estado das baldosas e pedras do chan do paseo do Parque dos Condes, motivo polo cal rogamos e procedan a supervisión e rehabilitación dese firme, tamén en relación ás... Perdón, isto que ten a tecnoloxía. Bueno, senas de memoria. En relación ao firme das estradas, das pequenas estradas, sobre todo os camiños, non? No rural, como a parroquia de Caneda, onde vimos de comprobar que tamén non hai un bo estado do firme, e non tan rural, pero que non son estradas maiores, como pode ser, por exemplo, Montepando, onde volve a haber pequenos danos no firme. Rogamos procedan a supervisar o firme dos camiños e pequenas estradas do rural e de outras zonas non tan céntricas como Montepando, por exemplo, e procedan a súa rehabilitación. Pregunta número 1. Recentemente tivemos coñecemento de que o Concello vende firmar un convenio coa Confederación Hidrográfica Miño-Sil para o arranxo do firme da estrada Marxedeito do Canal, no que a Confederación comprométese a ese arranxo e o Concello adquire o compromiso de adquisición da titularidade. O Partido Popular considera que siga un bo acordo para a estrada da Chorima, o marxe esquerdo do canal. Por ese motivo preguntamos, ten previsto o alcalde instar a Confederación para firmar un convenio parecido coa outra estrada do marxe esquerdo do canal? E pregunta número 2, en que puntos atopan actualmente as obras da piscina municipal e consideran que se finalizarán no prazo previsto? Moi ben, pois en relación co primeiro dos rogos, a verdade é que non sei se hai alguna pedra que non este ben, pero tampouco sei moi ben agora a que paseo se refieren, se é o que va ao largo do río e por detrás do árbol ou por aí, non sei se refieren a ese, pero en todo caso pode que haya alguna pedra, pero non está mal, e pode que incluso algún punto os árboles empecen a levantar un pouco, é probable, pero eso non significa que este mal. En segundo lugar, co que camiños que dicen de Montepando e Caneda, xa vostede mesma dice que no de Montepando, os pequenos desperfectos en Caneda, cóstame que hai 2 ou 3 baches bastante relevantes, e tamén lle podo decir que non tardará moito en ser reparados. Non sei se dentro dun mes, pero, bueno, as cousas pa pronto. Para que don Iván non tropece, non? Unha cousa así, non? Xa que vive en Caneda, pois para que non tropece. Bueno, en relación coas preguntas, doña Cati, a ver, a pista do canal non é do Concello. As pistas do canal non son do Concello. Entón, o Concello fixo un convenio para, por certo, se levaban pedindo moito tempo e quería que a fixéramos sin nada a cambio, claro. Porque, claro, pedían as unhas persoas, pois, que mellor teñen certa proximidade, non lo sei. Bueno, pero daquelas era sin nada a cambio. Ahora non. Ahora vai un arranxo, non de unha capita, vai un arranxo en condicións que teóricamente irá para algunhas décadas, e ademais vai prestar 2 servicios. Un, nunha zona moi urbanizada en torno á pista do canal, desde a calle Chantada hasta onde se aparta para o campo de tiro, e, por outra parte, vai beneficiar a futura playa fluvial. Tanto, só queda a zona de Barrioncas que non tendría, digamos, interés urbanístico para o Concello. Pero, claro, non vas a deixar estrociño do medio. Por tanto, fixemos a ruta completa, lógicamente, non? Pero o camiño da Chorima, que se non teño mal entendido, que vai entre a Chacinera e a carretera de Castro Caldelas, e xa está asfaltado en aglomerado en Quente. Entonces, pues, non sei por que temos que facer nós o que tería que facer a Confederación e, ojo, os regantes, porque calquera obra que se faga aí repercútese nos custos aos regantes. Así que nós non temos un interés urbanístico aí. Por tanto, non vamos a, xa yo digo, non vamos a firmar ese convenio, non vamos a firmar ese convenio. E logo, en relación coa segunda pregunta, se a piscina vai ben, sí que vai ben, e se acabar no prazo previsto, sí que acabará no prazo previsto. Así que a primeira pregunta é non vamos a firmar ese convenio coa Confederación, e a piscina sí, acabará ben. Do BNG, don Emilio.
Ben, gracias. Voulle as preguntas, que como é habitual non ten por que contestarlas por entrar fora de plazo. O sea, claro, a primeira é porque non se abre o estacionamento ao público, o estacionamento do polígono industrial, que vemos que está rematado, e xa hai un tempo, e non sabemos o porqué non se abre ao público. E a segunda pregunta é en que situación se atopa ahora mismo a agrupación de protección civil de Monforte, que sabemos que se foi formalizando, pero non sabemos se está operativa ou non. Esas son as preguntas. E con respecto ao rogo, se me permite, aparte do que lle pasei por escrito, vou facer outro ao vivo, ou en boche, como queiran chamarlle. Pois é que detectamos que moitas comisións de festas, ou algunhas no que vai de ano, pois renunciaron á axuda do Concello, vou trasladaron a min porque non querían, os que organizaban as festas non querían ter os cartos postos hasta que se pague no mes de novembro ou decembro. E o que se fai é rogarmos que se fagan as xestións ou as ferramentas axeitadas para que, unha vez que se pasen os festexos e este totalmente documentado os requisitos, que cumpran os requisitos de cada formación, de cada festa, pois que se lle abonen ao menor tempo posible para que, na medida do posible, se faga isto. Iso foi o que... E depois un rogo, se me permite ao vivo, porque xa vamos a deixar de apartar os panos quentes. Antes, na intervención que vostede fixo sobre o autobús, dixo que, que o mellor que fora o autobús unha vez ao barco. Eu fui bastante leal hasta agora co Concello e con vostedes, pero hasta aquí podíamos chegar. Rogamos que se faga vixianza e que se controle o bus urbano. Non foi unha vez ao barco. Hasta que, desde que o teño contado eu 7 veces. Fixos incluso o recorrido dun colexio. En hora lectiva que tiña que estar o autobús en Rivas Altas estaba no colexio novo. E, polo tanto, eu non tiña nada contra a empresa, pero o que non quero é que tampouco se me vacile dicindo que o mellor fixos un servicio. Non, estás incumplindo por que o autobús. Por eso nosotros antes... E rogamos que se faga esa vixianza e se controle o bus urbano. Máis nada, grazas. Moitas gracias. Pois empezamos por este último. Claro que o controlamos, evidentemente se nos escaparán cousas, pero de todas as maneiras mandaremos un requerimento á empresa para que cumpla o contrato. Eso non lle quepa ninguna duda, xa está tomando nota aquí a teniente alcalde, e mandaremos ese requerimento para que non use, por lo menos de xeito frecuente, pode ser unha vez que hai que botar unha man, pero fora disso non. E en relación con o das festas, isto está igual que fai 20 anos ou máis, por lo menos, non digo máis atrás porque non o sei, pero isto eu recordo con unha compañeira súa que levaba o tema económico, por non citar a nadie, dixo que era mellor sacar o concurso este a final de ano para non ter aberto, por non se podría ter aberto, se quer todo o ano, e entonces, cando ao final, cando se convocas en outubro por aí, as festas xa prácticamente pasaron todas, entón todos poden pedir e tal. Ese era o motivo, non sei se hai outras posibilidades ou non, pero ese era o motivo, a cousa que ven desde, pois eso, moitos anos. E en relación coas preguntas, moi fácil. O polígono industrial, o estacionamento, que, por certo, vostede convendrá comigo que quedou moi ben, da que non lle guste, pero quedou moi ben. Non podo dicir públicamente, pero quedou moi ben. Entón, como se non entrou, como sabe vostede que non hai ali luz ni cosas desas. Bueno, o tema é o seguinte, o polígono non está aínda porque, efectivamente, hai que dotalo de luz, porque ali hai 4 enchufes para coches e cambios eléctricos. Entón, hai que ter luz, non vas a abrir unha cousa que non funciona. E hai unhas cámaras colocadas que tamén hai que poñer a andar, hai que, en fin, xestionar todo eso. Estáse xestionando tanta luz para darla de alta como das cámaras. Tan pronto este, eso vais a abrir, para que o queremos aí. Tan pronto este. Ese é o motivo, non hai outro motivo. E ademais hai unha cousa, canto antes o podamos poñer mellor, porque os camións están estacionando en algúns sitios da ciudad ou da periferia da ciudad non van a poder estar, porque
a ordenanza o proíbe. E como proíbe a ordenanza e agora vamos a ter un estacionamento para 17 camións, pois, hombre, utilicen o estacionamento dos 17 camións, que non, hoxe por hoxe, sobra para aparcar todos estes camións que están no entorno da cidade. E Protección Civil, dice vostede si como se atopa, pois atópase ben, é operativa, atópase ben e operativa. E iso é o que lle podo decir. Pero vamos, que sí, que funcione, está funcionando. Don Germán. Sí, pregámoslle teñan a ben arranxar os desperfectos da beira rúa esquerda do inicio da rúa Dr. Casares. As preguntas. Teñen pensado informar a cidadanía de Monforte de Lemos dende a páxina do Facebook da sentenza que como Concello temos polas obras efectuadas na denominada zona C. E ten algo que ver o retraso do inicio das obras da denominada zona D coa sentenza a favor dos propietarios da zona C? Moitas gracias. Repetir un poquinho despacio, igual xa podía tomar nota e contestar, pero que se vai a esa velocidade non me enterei. Delle primeiro, encenda o micro, porque non encendeu, e repita máis preguntas, por favor. Pregámoslle teñan a ben arranxar os desperfectos da beira rúa esquerda do inicio da rúa Doutor Casares. Eso é o robo. E as preguntas. Teñen pensado informar a cidadanía de Monforte de Lemos dende a páxina do Facebook da sentenza que como Concello temos polas obras efectuadas na denominada zona C? E a segunda sería, ten algo que ver o retraso do inicio das obras da denominada zona D coa sentenza a favor dos propietarios da zona C? Grazas. Pois a ver se me digo a facer esas preguntas porque, primeiro, a sentencia da zona C non é firme. Está recurrida e xa veremos como acaba. E, en todo caso, non é algo imputable a nós. É algo imputable a que cando se fixo a recalificación deses terreos non se pediu, e pode ser quen queira, é o que dice a sentencia, non se pediu á Confederación Hidrográfica a autorización pertinente para as reparcelacións esas. Non se preocupen, de outra maneira vamos a facer paralelo para que o sepa, vamos a facer paralelo para que o sepa. E tamén saleu beneficio favorável ao Concello, non o publicamos, unha sentencia que beneficia as traseiras do edificio que había tallado e puesto unha línea por encima que lle afectaba ao baixo, bueno, saleu a favor, e, por tanto, xa non temos que facer nada aí a favor do Concello. Estupendo. Pero cando se afirme, non se preocupe que informaremos sin ningún problema. E de outra maneira, aí digo, vamos a corrixir esa deficiencia, mira que rebuscamos nos archivos. E non apareceu ninguna solicitude de informe favorable á Confederación Hidrográfica no ano 2000 para facer ese polígono. E, en relación co outro, se afecta a zona D ou da zona C, para nada. Para nada. Aí o que había era un error no proxecto que xa se explicou, xa se refixo, xa se puxo a exposición pública e se vai a licitar. Se vai a licitar a obra, sin problema ningún. Por certo, vai a quedarme ben, xa yo digo. Moitas gracias. Levantamos a sesión.